Moi boa tarde a todos. En primeiro lugar, excusar a asistencia de Noelia Castaño Gosende, concelleira do BNG, e de Pablo Salgueiro, concelleiro do PSOE. Excusan a súa asistencia. Damos inicio ao pleno que ten na orde do día 6 puntos. O primeiro é dación de conta das resolucións da Alcaldía, resolución 1289/2025 do 24 de outubro de 2025, a resolución 1486/2025 de 20 de novembro de 2025. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE? Que non me daba tempo. Vamos a ver, último apartado que pon recurso especial en materia de contratación de GESECO, que se presentou o día 20 do 11. Xa sabemos que é un proceso moi garantista e eles teñen opción a presentar ante o TACGAL recursos. Claro, está en resolución. O motivo No, eso está ahora mismo. Bueno, si sabemos o motivo. Querían as actas da mesa das que uno formou parte, insisto, e nada, se les han trasladado as actas, nada máis. Alguna cuestión máis? Perfecto. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 2, toma de coñecemento da renuncia de dona Noelia Castaño Gosende como concelleira da corporación. Bueno, pois aquí o que facemos é tomar coñecemento desta renuncia expresa que meteu por rexistro concretamente o 13 de novembro ás 20:41 horas e que, bueno, por resumir, cito, paso a ler. Que por medio do presente escrito formaliza a miña renuncia expresa por motivos personais e profesionais ao cargo público de concelleira na Corporación Municipal de Teo. Por lo tanto, alguna cuestión? Non sei se alguén quere decir alguna cuestión. Simplemente desearlle toda a sorte do mundo, agradecerlle os servicios prestados e non sei se por parte do BNG se quere decir algo. Pois reiterar as túas palabras, desexarlle o mellor na súa vida personal e profesional e seguiremos la vendo que sigue sendo parte do BNG, pero, bueno, sobre todo agradecerlle do traballo que desarrollou no beneficio da veciñanza, vaya. Virginia, temos que votar, claro. Tomamos coñecemento e algún... Acordamos tomar coñecemento, se non caer desfacer o acto formal, con que medidas acompañadas. Con eso chega, vale, pois somos 16 a favor, que non queremos reter a ninguén. Aquí contra a súa vontade. Non sería propio de unha democracia. Moi ben. Pois pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 3. Aprobación do Plan Anual Normativo do Concello de Teo 2026. Bueno, sabedes que cando hai unha vontade ou un interese, en este caso sería actualizar e revisar sobre todo as ordenanzas, en este caso traemos 6, temos que presentarlos para presentarlo en tempo e forma. Digamos que este é un trámite de obrigado cumprimento si tes pensado modificar alguna, no que sexa obligatorio modificar ninguna. Entón, aquí traemos 6 propostas, que, bueno, tedes toda esa documentación e alguna cuestión, PSCT? Bueno, entendo que hoxe é o trámite formal, pero que logo irán a comisións e virán aquí, por tanto, debatiránse no seu momento, porque, bueno, é verdade que a min hai algunha que me choca como a de os prezos novamente de cultura, que eu creo que é algo que se estaba levando a comisión, se estaba facendo ou se viña facendo este último ano así, pero, bueno, en calquera caso, entendo que a vosa previsión facer esas modificacións e iremos vendo modificación a modificación, porque agora non temos a concreción do que se vai cambiar, entón sería discutir en balde, vamos. BNG, por favor. Bueno, non só igual que comentamos ano pasado, pois non é o noso plan normativo e discutiremos norma a norma, polo tanto, nada máis que decir. PSOE, por favor. Ben, nos concordamos tamén co resto de compañeiros. Comentábamos en comisións, entendo que a posición será a mesma, se xa tedes algunha prevista, algunha que queirades ou que teñades pensado ou estades traballando en algunha. E o que sí me chamou a atención é que todas, menos unha, son reguladoras de tasas.
si hai idea de subir, baixar as tasas, si hai algo previsto. A ver, lóxicamente, como moi ben decíades vos, se vai a ver unha ao longo do ano. Cando di revisar e modificar, aínda que sexan tasas, moitas veces hai cláusulas e cuestións que non están adaptadas porque, lóxicamente, teñen moitos anos, estas ordenanzas. Polo tanto, non implica subidas, creo que en ningún caso, ademais, pero implica outro tipo de cuestións. E dadevos de conta que en cada ordenanza hai un montón de cousas englobadas. Por exemplo, se queremos, que xa o tiñamos falado, aumento baixada, modificación de números para que xente se poda acoller a certas bonificacións, como podría ser as placas, unha serie de cuestións. Non sempre, aínda que é o que digo, teremos oportunidade de falar unha a unha según as traíamos. Alguna cuestión máis ou procedemos á votación? Procedemos á votación, vale. Votos a favor? 9 votos a favor, votos en contra, abstencións, 6 abstencións. Por tanto, queda aprobada. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, o punto número 4, aprobación inicial do orzamento para o exercicio 2026. Perfecto. Bueno, pois tedes todas o documento do orzamento. Como sempre, traemos unos orzamentos realistas, baseados nas necesidades da veciñanza, uns orzamentos tamén, cumpre resaltar, anuais, tal e como marca a lei, uns orzamentos que están baseados nos principios de prudencia, boa xestión, de eficiencia e eficacia, principio de sostenibilidade tamén financiera, además da regla de gasto. Un orzamento racionalizado, xa que a situación así o precisaba dende a nosa chegada, con 1.600.000 euros menos en débeda de cando chegamos, que cando entramos neste executivo tiñamos en riba de nós a losa dunha débeda de 3.400.000 euros de débeda viva. Agora mesmo non temos tampouco recoñecimientos extrajudiciais de crédito, a gas o primeiro ano, que foi a xestión compartida 6 meses do Executivo saente e 6 meses da nosa xestión. Además de que temos, casi 90%, por non decir o 100%, de fondos, de investimentos con fondos propios, porque, tal e como así o atestiguan as preto de hoxe en día casi 80 obras en infraestructuras, estradas de titularidade municipal, restauración do patrimonio e de infraestructuras de titularidade municipal. Vou a comenzar co capítulo de persoal, eses recursos humanos que sempre decimos tan escasos e tan necesarios, sobre todo en algúns servicios. Con respecto ao personal do Concello, os diferentes servicios do consistorio, increméntase a dotación de efectivos da Policía. A seguridade é un tema moi preocupante para este Executivo local, como xa demostramos, atendendo así os criterios de seguridade cidadá, quedando 13 plazas de policía en vez de 9, que era o que había a nosa chegada. Ofertamos tamén a praza de electromecánico de Augas. Tamén reforzamos o servizo de urbanismo e contratación, recursos humanos, servizo de informática. Tamén contemplamos a funcionarización da plaza pendente de auxiliar administrativo que promocionaría administrativo para dar cumprimento á lei estatal. Aplícase ao capítulo 1 de persoal o incremento salarial en previsións, isto é unha previsión, evidentemente, dos posibles incrementos que se acordan a nivel estatal. Concretamente, hemos abordado un 3% de subida anual que fixaría, como digo, esa lei estatal. Temos que cumplir coa mesma, como non pode ser de outro xeito. Consignamos tamén o incremento en previsión da aprobación da RPT, que sabedes que todavía estamos en negociacións con sindicatos, e, esperemos que pronto cheguemos a un acordo, porque sabedes, ademais, que ese un dos reparos como consecuencia de non ter unha RPT.
Doutra banda, tamén consignamos todo o diñeiro para que o acordo dos subrogados sexa 100% efectivo xa, é dicir, en 2026. Que quere dicir isto? Un ano antes do estipulado co anterior executivo, co acordo ao que chegaron. Tamén contemplamos os fondos de acción social, tanto do persoal funcionario como do persoal subrogado. Sabemos que antes non se consignaba así, se detraía indebidamente do fondo dos funcionarios para pagar algúns conceptos aos subrogados, o cal non é correcto. Aumentamos o orzamento en cultura, entre outras cuestións, para que as asociacións que non tiñan subvencións directas podan acceder a elas e, como non, para seguir coa potente programación que agora temos en marcha e que é para todos os públicos e para toda a familia. Seguiremos coa publicación e divulgación do noso patrimonio tanto natural como arquitectónico e intanxible, esa posta en valor tan necesaria da nosa riqueza cultural. Recordar que dentro do noso primeiro orzamento tamén consignamos unha partida específica de turismo, algo tan importante neste concello, como dicía antes, unha riqueza que temos a sorte de ter e que antes non tiña un orzamento específico. Unos orzamentos con un compromiso claro e firme coa cultura e co cuidado do patrimonio e o turismo, poñendo en marcha campañas de promoción por exemplificar novas rutas de cruceiros ou igrexas cunha gran programación que pone en valor, como dicía, o noso patrimonio e que, como non, tamén contempla o arranxo e restauración do mesmo, como, por exemplo, a última restauración que foi a Ponte Nova de Rariz, que está aí para ver, que, bueno, iba a caer claramente e que, gracias a esa intervención, queda completamente restaurada. Seguiremos tamén con publicacións divulgativas. Temos a estrenada páxina web de turismo, que a estrenamos fai unos meses, e a cal xa ten un récord de visitas. Como non, tamén son uns orzamentos moi sociais, fortalecemos o gasto social, tanto no SAF, como non pode ser de outro xeito, potenciamos e incrementamos as actividades para os maiores, ampliamos as plazas de programas de conciliación como o Diverteo ou o Teo Madruga no CRA, un servicio que nos fixeron chegar a necesidade oficialmente, un servicio que antes non existía. Pecharemos tamén un convenio coa Asociación Acougo, que é de acollemento familiar de menores en situacións vulnerables. Como sempre, cumprimos coa palabra dada, teremos un novo servizo fundamental e ansiado por toda a veciñanza, un centro de día para todos os teenses, unha infraestructura financiada íntegramente pola Xunta de Galicia. E, bueno, este orzamento, igual que os anteriores, é histórico en asfaltado, reparacións do viario público, en obra pública, ademais de poñer especial atención no arranxo das infraestructuras con máis de 2.274.521,29 euros consignados. Eso incluye fondos propios, POS e POS Plus. Seguimos coa priorización tamén dos alcantarillados, como é a segunda fase do Ferreiriño. A primeira xa sabedes que está executada con fondos propios, tamén traballaremos en outras conexións, como por exemplo a Torre, que estamos a piques de rematarla, ou da Insua, que faltaban unos metros para conectarla. Estaba sin conectar, estaba feita a obra, certamente, pero estaba sin conectar. Por lo tanto, se non se conecta, tampouco vaía de nada. Intentaremos levar o alcantarillado onde sexa posible. Sabemos que aquí tamén temos unha oleografía complicada. Tamén en San Domingo fixemos alcantarillado. A día de hoxe, como decía, levamos preto de 80 obras realizadas con fondos propios. Son máis, pero estou falando dos fondos propios. Sen contar, como dicía, do diñeiro que ven do plan da Diputación, é dicir, o diñeiro que lle corresponde a cada concello por lei, todos os convenios de subvencións e subvencións de concurrencia competitiva pechados coa Xunta de Galicia.
Tamén melloramos as infraestructuras das escolas infantís de titularidade municipal, solucionando problemáticas como o calor en verán, que era bastante, bueno, levaba moitos anos aí eso estancado, tamén certamente ha cambiado o clima en Galicia, ahora temos outros veranos, ahora xa vamos a poder presumir de todo, hasta do tempo. Unha problemática, bueno, como dicía, cronificada, que fomos quen de solucionar instalando aires acondicionados ou melloras nas aulas, como, bueno, estores, outro tipo de cousas que tampouco vamos a contar aquí. Con respecto a educación, tamén aumenta a partida para que se poda permitir subir as subvencións para as AMPAs e os centros escolares. Potenciaremos a lingua con, por exemplo, por exemplificar, con un Festival das Letras Galegas propio de Teo, ademais dos múltiples actos de visibilización e promoción da lingua. Recordar que a nosa chegada á partida de educación tiña 0 euros. Apostamos e ampliamos a formación para todos os grupos, como, por exemplo, os grupos de informática, talleres de todo tipo, para todas as franxas de idade, ou, por exemplo, tamén incrementamos e ampliamos, bueno, por exemplificar tamén cursos en defensa persoal. Un orzamento que contempla as melloras de transporte con máis frecuencias do metropolitano con rutas racionalizadas a petición da propia veciñanza, e que contempla o servicio tamén do bus lanzadeira, que en vista das cifras arroxadas, todo un éxito. Indudablemente, tamén temos que ser conscientes que no transporte hai que mellorar. Este orzamento contempla unha partida para as licitacións que aínda somos conscientes e que están en precario, como, por exemplo, as telecomunicacións, a licitación da luz, licitación dos alimentos das escolas infantiles, e todas estas licitaciones son o que xeneran os reparos. Claro, se non está licitado, eso xenera un reparo. Pero, bueno, tamén hai que decir que veñen moi de atrás, cando entramos había 18 licitaciones pendentes, algunas están en marcha, como que acabas de citar ti, e que, bueno, que está en resolución, outras xa están finiquitadas, quero dicir, finalizadas con éxito, e aí seguiremos. No ámbito do deporte, consignamos e aumentamos a partida para poder ofrecer servicios de máis calidade, como os campamentos, que, bueno, xa era unha necesidade incrementar aí en esa partida. Tamén reservamos 200.000 euros para o cambio de herba na SR de Calo, xa que está nun pésimo estado, evidentemente non podemos poñernos de perfil ante as necesidades dos nenos e da veciñanza en xeral. É verdad que é unha anomalía o que ha pasado nese campo, non se entende que con tan poucos anos este totalmente destrozado. Hemos sido quen de realizar diversos arranxos, pero non é suficiente, hai que proceder a seu cambio. El orzamento tamén contempla diversas campañas de publicidade para o reforzo do comercio local, o comercio de proximidade, como, por exemplo, tamén as tradicionais desde a nosa chegada luces de Nadal, especialmente na zona comercial. É sabido por todos que as luces fundamentalmente teñen que colocarse donde podan facer unha doble función, unha a ilusión dos máis pequechos e non tan pequechos, e outra a zona comercial, é dicir, como se fan en todas as cidades de España, non só en Teo. E como dicía, facer esa doble función de axuda e animar a que a xente merque no comercio local. Seguimos co sorteo tamén de cestas para precisamente nesta época de Navidad nos comercios, seguindo esa mesma filosofía para intentar que a xente se compre na vila, evidentemente. Ademais de outras iniciativas que iremos desgranando ao longo do ano. É sabido por todos o desexo deste Executivo local de crecemento con respecto ao Concello, e iso pasa por creación de novos postos de traballo e alternativas para os nosos empresarios e para os que se queran achegar. Aquí ninguén é forasteiro. Consignamos preto de 2 millóns de euros para a expropiación dos terreos do polígono industrial, un plan aprobado en xunio de 2025, o cal xunto coa vivenda, outro eixe no que traballamos arreo, por exemplo, a parcela cedida á Xunta de Galicia, e espero en breve ceder outra, pero cando chegue o momento o anunciarei,
para construir vivenda pública, aparte de planes privados que tamén se lles obliga por lei, e aquí se lles sube o porcentaje para que consignen tamén esas vivendas, hai un porcentaxe de acceso a vivenda pública. Isto é todo a grandes rasgos, están clavadas as intencións no poste, nos focalizamos na veciñanza e, bueno, pouco a pouco e nas súas necesidades e, bueno, isto é o que así os podo decir a grandes rasgos. PSCT, por favor. Sí, bueno, boa noite. Tiña, a verdade, mentres lía o informe da alcaldía e os novos orzamentos, poucas dúbidas de que era como moi vendible o orzamento. Despois desta exposición que acabas de facer, pois quédame máis claro. Quédame moi claro que o que pretende é vender, en algúns casos, fume, porque acabas de contar varias mentiras, que además tendo o orzamento do 2025 aquí diante, como podemos ter todos os concelleiros desta corporación, é fácil de demostrar. É certo que o orzamento sube, e hai partidas que suben, eso é innegable. A miña lectura ou a lectura que nos facemos despois de ler os informes é que están as obras do acondicionamento de San Domingos, está a reurbanización do núcleo de Lamas, que son moitos cartos, está toda a subida e as gratificacións da RPT e está a subida salarial. E iso fai subir o orzamento. Eso fai subir un montón o orzamento. Agora, bueno, tamén nos dá este orzamento, mas acabas de dicilo ti, para pensar en que está, digamos, a que se está dotando. Non hai nin rastro do centro de día, entendemos que a intervención é da Xunta, pero o Concello aí entón vai a dar, a xestión tamén vai ser da Xunta, entendo, porque non está nada consignado. No orzamento 2026 non aparece o centro de día. Ben, acabamos de saber o da previsión de compra de terreos, que era algo que non se falara, polo menos en sede plenaria, abertamente. Compra de terreos? Do polígono industrial. Expropiación. Sí, bueno, aparece como compra terreos no orzamento. Esa expropiación, tal e como reza o documento. Claro, de aprobación. E entón, xa entendo. Vale. Non sei se lembrades, eu lembro perfectamente que no orzamento do ano pasado eu defendía que estaba mal consignada unha partida que tiña que ver co abastecemento de auga, porque os bombeos, bueno, lembrades que daban moito consumo enerxético, etc, etc. Bueno, o tempo foi pasando, hai pouco tempo, creo que foi no pleno pasado, que destinamos un pos precisamente a gasto ordinario de auga. É dicir, este ano, na partida 161, que é a que afecta ao abastecemento de auga, non se aumenta esa partida. É verdad que disminúe lixeiramente, pero é lixeiramente, é dicir, pero non se aumenta esa partida. A partida que vai destinada ao alcantarillado, que é unha partida moi importante, é certo que ten un aumento tamén importante, pero porque, claro, está aprobado o alcantarillado da Torre e de Chao do Río, que son €500.000. Entón, a partida, en realidade, a partida do alcantarillado baixa 300.000 euros cando ti lle quitas as obras que xa están aprobadas. Non o ordinario, digamos. Ben, a partida de lixo sigue exactamente igual. SAF, que acabas de decir que se aumenta, está idéntica, 1.424.258. É idéntica, con céntimos. Dis, perdón, a 320, que eso acabo de miralo agora mentres ti o ibas dicindo, porque non me sabía os datos de memoria. Por exemplo, promoción cultural, falas de distintas actividades de promoción cultural, do Festival das Letras e tal. Non digo que non se vai a realizar o Festival das Letras, será porque reorganizades os cartos que hai, porque a partida non sube, era de 22.000 o ano pasado e agora baixa a 21.500. Non é verdade que sube esa partida de promoción cultural, que é onde está incluída lingua. E deixame mirar a 320, que notei mentes ti falabas, que eu non a tiña notada, a Administración Xeral de Educación, que tamén acabas de decir que sube, non me sonaba que subira, o ano pasado era de 282.703 e este ano vai a 260.000, redúcese tamén. Entón, bueno, eu creo que está moi ben e que o orzamento está para venderse, aumenta o orzamento 4 millóns, non sei que, non sei quanto, e se venderá, porque claro, tamén en orzamento está 25.000 de publicidade e propaganda, o sea, non me cabe dúbida que o orzamento se vai vender nos sitios onde se ten que vender, pero aquí, que vimos a debatir con datos na man, non é real que suban todas esas partidas que ti estás dicindo.
O orzamento sube por eses motivos que tamén se comentan no informe da alcaldía, e que está consignado así, hai unha suba salarial, vades a chegar a un acordo agardo coa RPT e é lóxico que estén esas gratificacións aí contempladas, pero non é tan real que suban esas partidas e que vai a ter ese beneficio tan espectacular na poboación teense. BNG, por favor. Bueno, con respecto aos orzamentos, sí que teño que decir que, bueno, o plan económico financiero do Concello recoñecía o incumprimento da regla de gasto. Bueno, esta é unha norma, non o vou a seguir dicindo, feita polo PP, Rajoy e demais, pois, bueno, vostedes a incumplen. Aquel informe establecía unha serie de normas que deberían cumprir o Concello nos seguintes exercicios para volver a entrar na senda do cumprimento da lei. Pois hoxe nos traen un orzamento, o do 2026, que lonxe de ir na liña proposta pola interventora no informe, se afasta de maneira temeraria dos obxectivos marcados, se coloca o Concello nunha situación orzamentaria difícil. Paso a debullala, según a vemos nós, incumprimento dos gastos. Pois os capítulos que se teñen en conta para o cálculo da regla de gasto total en 2026, que serían os mismos de sempre, 1, 2, 4 e 6, pois vemos que o incrementarse e xa non respetarse os do ano, xa non cumplir o ano pasado, pois seguimos nas mismas. O capítulo 1 incrementa un 10,6%, o 2 un 3,2%, o 4 baixa un 11%, xa nos dixestes nas comisións que era por unha partida mal asignada, pero entón queda exactamente igual. E o capítulo 6 aumenta un 122%, que son 2,8 millóns, que fai un total de 5,14. Isto fai 21,8 millóns de gasto, un incremento conxunto de máis do 20%, que son máis de 3,6 millóns de euros. Para nós unha auténtica barbaridade, non? Despois, o informe de estabilidade orzamentaria que vostedes aproban este mesmo ano polo incumprimento do orzamento do 25, pois parece que se incumpre novamente. Neste informe, a interventora dicía que o único xeito de solventar futuros incumprimentos era ou ben reducir gastos ou incrementar ingresos. Pois ben, con estes orzamentos, nin unha cousa nin a outra. Os gastos incrementan alrededor dun 20%, 3,6 millóns, e os ingresos o mismo, cerca dun 20,29, 3,7. Ademais, vistos os capítulos computables para a regla de gastos, nos xa prevemos o que acontecerá con estes orzamentos, o mismo que cos do ano pasado. Despois, en canto a estabilidade orzamentaria, vostede, teño aquí apuntado, bueno, acabo de decir que cumplen ca estabilidade orzamentaria, pois neste informe, que ademais o teño aquí, da interventora, das reglas fiscais no capítulo 6, conclusións di: a vista do exposto nos apartados anteriores, para o orzamento de 2026 se desprende as seguintes conclusións: estabilidade orzamentaria, incumprimento. O di aquí, eu non mo estou inventando. Despois, en canto a débeda viva, pois vostede acaba de decir que a baixan, pois hai un incremento desde o 18% ao 30% nun ano, que é máis do 66%, quedando a débeda viva en 5,3 millóns. Vostede di que non. Débeda viva, 5.283.000 euros, 454,67. Orzamentos 2026, situación da débeda a 1 de enero do 26. Pois isto non o fixen eu. E, bueno, só con estes datos, pois temos máis que suficiente para concluir que, bueno, a vostedes e ao seu partido pois lles dá exactamente igual o informe da interventora, dalles exactamente igual a estabilidade orzamentaria e dalles exactamente igual o informe ou o nivel de débeda do Concello. Por tanto, pois temos que decir que a súa xestión é bastante neglixente. Máis alá da finalidade dos seus investimentos, sobre o que tamén temos posicionamientos, sobre todo en contra por falta dunha clara planificación, o que está claro é que vostede é unha xestora bastante pouco seria. Penso que calquera veciño ou veciña de Teo entende que non pode gastar máis do que ten e que se o fai vai ter consecuencias. Pois vemos que vostede, ano tras ano, incumpre e gasta moito máis do que ingresa o Concello, e deixa uns orzamentos con cero inversión social, medioambiental, cultural ou servicios, onde todo o gasto extra vai para obras, sen un mínimo equilibrio que garanta a equidade no acceso aos servicios municipais á veciñanza. Alcaldesa, non sei, o único que agardamos é que esta situación se poda remediar cando vostede deixe de ser alcaldesa, porque a verdade é que é lamentable. É totalmente lamentable. Vostede acaba de decir, ademais, que fortalecen o gasto social no SAF. Bueno, capítulo 2, un 3,27%. Teño aquí, sube un 3,2%, un 3,27%. Dios, se iso é fortalecer, non sei que será machacar. Bueno, con todo o exposto... Portavoz do PSOE, por favor.
Sí, boas tardes de novo. Nos, unha vez vistos os orzamentos, nos chamou a atención, efectivamente, o incumprimento da estabilidade orzamentaria decretado por intervención. Nos parecen os presupuestos continuistas. Obviamente, nos non encontramos esas subidas tan impresionantes en algunhas partidas como vostede relatou. Tamén en todo o relato que fixo non vemos nada que non fixeran os gobernos anteriores, cada un fai a súa maneira, obviamente, pero sempre se fixeron obras, sempre se coidou a cultura e se fixeron un montón de cousas no Concello que non van a descubrir vostedes agora. Nos sorprende o capítulo 4 ao 7, as subvencións nominativas se manteñen, estaría ben, hai 20 anos que se manteñen, estaría ben que se aumentaran e se tiveran en conta as peticións das distintas asociacións. Tamén observamos que aumenta a participación en tributos do Estado de 4.950.000 a 5.329.000, mentres disminúe a participación de tributos das comunidades autónomas e tamén aumenta a participación da Diputación. Aumenta a partida do urbanismo, obviamente, en función desa partida de 1.800.000 que nos comentou que era para invertir nos terreos do polígono. Aí me gustaría saber que plazo, se teñen un plazo estimado para empezar con estas expropiacións. Tamén nos chamou a atención respecto á partida 162, recollida, eliminación e tratamento de residuos, que se mantén exactamente. Pensábamos que se modificaría, xa que imos a ter contrato novo e demais, e esperábamos algunha mellora. Respecto ao SAF, tamén me chamou a atención que dixo así tan claramente que se mantiña, como dixo a voceira de PCXT, e que é exacta a partida con céntimos. Un servicio tan importante e tan precario, exactamente igual. Eu teño os dous orzamentos aquí. Un servicio de eso tan precario na maioría dos concellos, en Teo tamén é moi precario e precisaría de un aumento importante esta partida. Tamén nos chamou a atención a partida de rehabilitación do dispensario de Puentevea, que creo que non se fixo e non se ten previsto facer nada, que pasa de 156.000 euros nos orzamentos anteriores a 173.000 en estos. E respecto á partida de educación, me parece curioso, pero non sube. Según os datos que eu teño aquí, non sube a partida de educación e precisaría tamén unha subida importante. Nada máis. Bueno, pois moi ben, vou intentar respostar a todas as dúbidas. A ver, por clarificar, aí di o informe que sube a débeda, pero aquí eu creo que estades todos no pleno, cando traio a incorporación de remanentes, é unha forma de aforro. Claramente hai unha baixada importantísima da débeda, pero que lle vou a dar a palabra á interventora para que che explique ela. Despois, falas do PEF. Efectivamente, o Plan Económico Financiero do ano 2025, que creo que estás misturando un pouco as cousas. É dicir, aprobamos este orzamento con un superávit para dar cumplimento a ese PEF que o BNG nunca endeixa máis lle preocupeu, aínda que antaño se incumplían dous parámetros, non uno, sino dous, e aquí xa expliquei que ese PEF era por la inversión, por los investimentos, xeneraba un desequilibrio. Evidentemente, ese desequilibrio vai seguir sendo así, porque mentras a xente necesite beñestar, eu non teño culpa que en 16 anos quedara todo como está agora mesmo, e vostedes podían haber presionado máis ao que lle deron a gobernabilidade, porque o BNG foi o que facilitou esa gobernabilidade. Eso por un lado, eso sí, co cuádruple de investimentos. De todas formas, isto non se pode saber hasta a liquidación. E mellor que te explique, xa que ti dis que a mí non me importan os informes da intervención, o cal non é certo, baixo ningún concepto, pois te vou explicar eso exactamente, que además leíste unha parte convintemente do informe da interventora, pero non seguiches lendo. Mónica, se queres explicarlo tú, como vais a débeda e demais. Acaba de facer el.
cómo si no vais a débeda y si estamos en unos orzamentos, bueno, inestables. Pon el micrófono. Pon el micrófono, por favor. A inestabilidade orzamentaria por a suma dos capítulos 1 a 7 de ingresos é inferior á suma dos capítulos 1 a 7 de gastos. Por aí van a inestabilidade orzamentaria, un desaxuste da suma dos capítulos. Sí. Pero e a inestabilidade non se vai saber se hai inestabilidade ou non, dependendo do curso, dos acontecementos, hasta que chegue a liquidación. É así ou non, Mónica, interventor? Nos orzamentos non ten consecuencias a corto plazo, que pasa que hai que ver resultados da liquidación. Aí é onde se ve efectivamente cal é o resultado do exercicio. Por lo tanto, o que ela escribe, que é libre, ademais, como todos os técnicos desta casa, é que pode suceder eso, pero non que vaya a suceder. E di, en ese mismo informe que ti leíches e que te faltaban unas líneas por leer, que hai que esperar a liquidación. Eso por un lado. Despois, que gastamos máis do que temos, nunca. Eso nunca. Eso pasaba aquí antes e a ninguén lle preocupaba. Pero agora mesmo non é así. Por qué? Porque temos un aforro importante Ai, Dios mío. En nos remanentes, perdón, me quedé un pequeño lapsus, nos remanentes de tesorería, e iso é como consecuencia do aforro, e non só do aforro, sino de todos os investimentos que hemos conseguido. Despois, por outro lado, dis que nos sube a voceira do PSOE, que nos sube a partida de lixo. Non, claro, é que xa está consignada a partida conforme os novos pliegos, por lo tanto non vai subir. Porque o ano pasado preveíamos que se pudera rematar e non se rematou. Pero este ano esperemos que salvemos os escollos. Xa sabedes que son trámites administrativos. Me falas do dispensario de Pontevea. A verdade é que non sei quen está na mesa, pero esa é unha mesa, o temos que consignar, porque a obra ten 6 meses de execución e aínda non está rematada. Entón, posiblemente, teremos que abogarla en 2026. Por lo tanto, hai que, digamos, levarla. Non estás en las mesas de Pontevea, non sei quen está, pero bueno, eso é unha licitación, ademais, pública. Estás ti, vale? O sea, esa reforma vaise facer en tempo e forma. De feito, está adxudicada, pero as empresas tamén teñen un plazo e aí non nos podemos meter con tal de que cumplan, e se non cumplen, como fixemos con outros, pois haberá penalidades. Claro, non se pode disparar así sin... No, si está eso así, hai unha rata. O precio... No, entonces tería que disminuir, porque disminuiu un pouco. Bueno, pues lo miraremos por si hai unha rata, pero vamos, en calquera caso... 173, 465, a diferencia é de 20. Bueno, pues en ese anexo de inversións, non sei se a interventora nos pode aportar luz, porque este sí que o fai a intervención. Despois, que máis? Clarexado do PEF, que está clarísimo. Despois dicías que, María, hai que ter un pouco de cuidado coa terminoloxía, eso de mentir non é mentir. Evidentemente, ti crees que non o vamos a facer, os veciños sí que creen que o vamos a facer, sobre todo porque hasta ahora sempre cumplimos coa palabra dada. Que o centro de día, efectivamente, ahora mismo vai pasar por unha reforma integral, que aínda me vou a reír de alguno que dixo que iba a ser un galpón, pero bueno, eso xa nos reiremos. Hai que esperar os tempos son chegados. Entón, eso, lóxicamente, firmaremos un convenio por un importe de 600.000 euros, xa está anunciado polo presidente da Xunta e xa está posto nos orzamentos, e eso será todo o que é a rehabilitación e acondicionamiento, como non podría ser de outro xeito, as especificacións que además están reguladas por lei do que necesita un centro destas características. Por lo tanto, a ostenses non lle va a costar un céntimo ni esa reforma ni o inmoble. O ha asumido directamente a Xunta de Galicia. Outra cousa é a xestión, que son cousas distintas. A xestión, lóxicamente,
Eu, como rexidora, non sei vos o que pensades, pero evidentemente as 40 plazas con las que abre as quero íntegramente para os veciños de Teo. E por qué? Bueno, pois moi fácil. Temos 26 veciños agora mesmo en centros da contorna, cando podrían estar no seu municipio. E vamos a velar por eso. Evidentemente, de 26 a 40 é un servicio que vai a alza. Polo tanto, se o fai a Administración Autonómica, esa xestión, é un centro da Xunta de Galicia, é dicir, de toda Galicia. E pode venir calquera persoa, este empadroada ou non empadroada en Teo. Polo tanto, eu creo que Teo, con esas plazas, non estamos falando de 200 plazas, ten que apostar por ter o centro de día de titularidade municipal. Xa, digamos que a Xunta de Galicia ha entendido o interese deste equipo de goberno de que precisamos ese servicio, fai tempo, aínda que, insisto, sempre o digo, dende aquí oficialmente, ende xamais se pidiu un centro de día, se pidiu un centro social, que é unha tipoloxía distinta, non é ni mellor ni peor, simplemente distinta. E nós apostamos por un centro de día. Polo tanto, ti dis na lingua, pois, bueno, nós somos quen e apostamos incluso no SAF, a lo mellor temos o mismo importe, pero é que temos menos carga, porque, por exemplo, a atención temperá la cubre 100% a Xunta de Galicia, íntegramente. Estamos regulando as cuestións para que sea maior impacto, non sempre por gastar máis vai a ser, non, a veces mantendo o gasto, vale perfectamente e a lo mellor liberaste de unas cousas que te permite que teñas máis diñeiro para facer outras. Non sei se conteste a todo. De todas formas, el anexo coa débeda viva no que baixa o tes aí nos orzamentos. Eu digo ao portavoz do BNG. Ti dis que non sou unha boa xestora? Bueno, pois eu creo que sí. Non só porque temos un orzamento anual, que eso podería ser, o mínimo, digamos, por donde empezar, que tamén, insisto, salvo o Partido Popular, ninguén o preguntaba por los orzamentos nas legislaturas pasadas, sino porque, ademais, estamos demostrando, porque unha cousa é decir e vender fume, como di María. Aquí o que conta é o que se demostra. E aquí, as 80 obras que temos en infraestructuras, e bastante máis, por certo, en infraestructuras con fondos propios, eso xa o di todo. O noso traballo fala por nós e as nosas contas falan por nós. Que hai ese desequilibrio precisamente por facer inversión, e que era imprescindible facer esa inversión. Tiñamos xente, por exemplo, por citar algún lado, Valcaide, dous señores en distintas zonas da aldea que non podían entrar nas súas casas. Xente maior. Hombre, eu creo que iso é unha necesidade. Se me va a decir a regla de gasto, incumples un parámetro, uno, e o podes solucionar con un PEF, vou non facer. Lle guste ao BNG ou non. Porque a miña obriga é atender aos veciños. Para iso estou aquí. E as miñas contas estamos facendo inxeniería económica aquí. Polo tanto, podo aceptarte moitas cousas. Non, mira, a mí me gustaría máis que metera 700.000 euros en alguna cuestión que a mí me guste. Pero que non é o caso. PSCT? Bueno, cando dixen o de mentir, que o reitero, porque foi agora mesmo, hai 15 minutos, e teño moi boa memoria, non me refería ao centro de día. Referíame a que agora mentiches cando dixeches que subían partidas que en realidade non suben. E ti mesma te retractas agora, dis, bueno, que cos mesmos cartos vamos a xestionar de outra forma. Bueno, esa é outra forma de facelo, ter empezado por aí. Tamén decías que cumplides todo e agora dis, bueno, pois que se teño que incumplir a regla de gasto para facer determinada inversión, vou na incumprir, vale? Ter empezado por aí, pero que nos enganache no teu discurso inicial é así. Por que o faz? Porque como un dogma desta alcaldesa e da política do PP en xeral é a oratoria, a base de bra, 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 matraca todo o día estes orzamentos, a nosa inversión, cando en realidade, xa o dixen no pleno de agosto, este goberno fixo
o que puido, en principio, como iba a facer quen estivera aquí. É dicir, que asfaltastes, claro que había que asfaltar. Asfaltastes porque antes, no anterior goberno, se fixo un montón de alcantarillado e agora tocaba asfaltar. E prácticamente gobernase quen gobernase ia a asfaltar, porque aquí eu creo que non nos colocan os veciños e veciñas para asfaltar, colócanos para ter unha liña de goberno. Asfaltar, se che digo, iba a asfaltar casi quen estivera gobernando. Non é o primeiro pleno en que o digo, porque tocaba asfaltar, é evidente, todos os que vivimos aquí o sabemos. Ben, e esa liña de goberno que eu te digo, non se plasma nestes orzamentos, o sea, non sabemos nada. Bueno, sí que me recorda un pouco o tema do polígono industrial. Lembraste cando se traían aquí as parcelas de Augas Mansas? Pois era un pouco aquelo, non? Ti decías, traense as parcelas, pero eso é para inflar o orzamento e tal. A mí me recorda un pouco o tema do polígono industrial a aquelas parcelas, porque é a primeira noticia que temos desto. Isto nunca se trouxo antes, este tema. Aparece aquí por primeira vez nos orzamentos. E logo, o que me refiro é que, por exemplo, partidas que son importantes, importantísimas, porque quen dirixe un concello, non vou a querer facer unha similitude que se fai moitas veces, que é como quen goberna unha casa, non? Ti a partida de auga, como a vas a baixar? Pois aquí baixase. A partida de alumeado, de luz, como se baixa? Pois en este orzamento baixase o alumeado, é que se baixan esas dúas partidas. Cal é a miña sensación? A miña sensación é que se van a cubrir con cartos da Deputación, porque non mola tanto, xa vou a decir claramente, vender obras da Diputación como vender obras con fondos propios. Eu creo que aquí hai unha liña política clara, porque se non nos explica, a luz vai ter que seguir pagándose, e a auga vai ter que seguir pagándose. Entón, esta é a conclusión que eu tiro, que nos tiramos de ler estes orzamentos. Vale. Bueno, non sei se queredes que os conteste uno a un, porque senón logo me perdo e non contesto a mitade das cousas. Mira, ti sigues enrocada no mesmo posicionamento que eu entendo. É moi duro, despois de 16 añazos, estar aí e non haber feito absolutamente nada. Ti dis que non temos política que nos poñen aquí. Nos poñen aquí para dar solucións, o que estamos a facer, que fomos quen de facer solucións. Tiviste desde 16 anos para asfaltar, para facer alcantarillados. Mira, lle preguntei ao Servizo de Aguas, por curiosidade, porque este tema xa saeu, non sei se nunha comisión ou en un pleno, canto habíades invertido, atenta, en alcantarillado. E sabes o que me contestaron? Non chega a 500.000 euros. Eso xa no meu primeiro orzamento xa había máis dinero que todo iso, que 500.000 euros. Eso por un lado. Verbigracia, si tanto invertíchedes, como estaba o Ferreiriño, que me estou comendo unos alcantarillados, que levaban 42 anos esperando. Fixéchedes o da Insu, aí ni siquiera fixéchedes os metros para conectar. Non valía de nada o que fixéchedes. Fomos a San Domingo, nos viñeron a pedir, es que nos deixaron 10 casas porque non lles deu a gana, terminaron ali. Eu en eso non me vou a meter, pero non me veñas a decir que vos facíades cousas, porque eu, sinceramente, che respeto moito, pero dis determinadas cousas que te desacreditan un pouco. 500.000 euros. Es que xa só o primeiro orzamento que nos tuvimos que comer un rec como consecuencia desas 1.200 facturas que non estaban ni siquiera registradas, como de endebedamento que nos deixachedes aquí, que as pasamos canutas, e que ahora me vengas a decir eso, home, sinceramente, es que me dá risa. Os veciños nos colocan aquí para facer xestión. Isto non é o Congreso dos Diputados, e evidentemente ti dis, non, es que tú cos fondos da Diputación, non, es que vos non consignabades para fondos propios, cousa que aquí agora sí que pasa, e eu con a Diputación non teño absolutamente ningún problema. Todo o contrario. O que pasa es que a Diputación, e hemos vido aquí reiteradamente con modelos que hai que cambiar, cada vez que eu entendo, eso non o estou criticando, pero os técnicos piden, exixen máis, e os fondos propios van máis rápido. Ademais, ese diñeiro lle corresponde a Teo, e Teo, a persoa que está, o equipo de goberno que está neste caso xestionando, pode facer cos cartos o que considere. E por que xo digo? Porque xo ven nas propias bases do POS. Por lo tanto, non é criticable, se entendo moitísimo. Ti podes decir, bueno, pois eu non o faría así. Claro, es que vos a única obra que tiñades era a de POS. Que podíais vender?
O do pos, nada máis, porque non consignabades diñeiro. Ahora aquí hai outra liña política que a ti non te gusta, respetable. É totalmente respetable, igual que a mí non me gusta todo o que se fixo aquí en 16 anos. Alguna cousa vería solta, porque, bueno, alguna cousa intentábamos venir e tal, e vimos a moitas cousas, cando foi aí o de pintor, de Bamonde e demais. Pero te quero decir, de verdad, o das parcelas, claro que era un inflamento burdo, ademais, superinflamento. O que ti descoñeces, que me chama a atención porque ha sido concelleira de goberno, es que para facer, bueno, nunca o ibas a desarrollar, eso está claro, para facer o polígono, para encargar o proxecto, que é o que estamos facendo, nos obligan a ter consignado diñeiro para esas expropiacións. Esa é a diferencia, eu non necesito inflar. A ti te gusta, eu entendo que non entendas un orzamento, para empezar, porque non tiña deixo un anual. Entón, eu entendo que son conceptos que a ti, bueno, pues que te bailen, demais. Aí non vou a decir nada porque non corresponde. Pero é o que che digo, non ten moito sentido o que me dis, que vendo fume. Deberías de palparte a roupa antes de facer esas afirmacións, porque o meu traballo e o noso traballo dos meus concelleiros nos defende. E a inversión é que é un 100% con fondos privados e temos moita inversión e somos quen de sacar, de facer negociacións e de hacer un montón de cousas que antes, polo motivo que sexa, pois non se facían. Eu non vou a criticar eso, a diferencia de ti. O que pasa é que, claro, hai que, por lo menos, pertrecharse de algún argumento cando queres decir determinadas cousas e, sobre todo, facer esas afirmaciones de que os 2 millóns de euros é para inflar o orzamento. Primeiro, non o necesito, porque seguramente esos 2 millóns, se os necesito e vai rápido o proxecto, que a mí me encantaría de expropiación para poder, canto antes, xerar aquí un polígono con esos enlaces de la AG59, crear postos de traballo e que a xente veña a vivir a Teo, que además estamos nun lugar estratégico, non somos para nada un extrarradio, somos un concello con identidade propia, pois, lóxicamente, ese diñeiro, por exemplo, o podería sacar dos, bueno, teño a terminoloxía, do que é, bueno, o diñeiro que temos, non me acordo agora, como se chama? Dos remanentes, perdón, non sei por que esa terminoloxía se me entrapijo. Bueno, en cualquiera caso, podemos facerlo así, eso se chama xestión, eso se chama decidir, eso se chama gobernar, a iso é o que viñemos. Portavoz do BNG, perdón. Bueno, eu das cousas así que falou vostede apuntei algunha, non? Por exemplo, da rede de gasto, regla de gasto, perdón, que se ten que incumplir por necesidade que o fará. Home, a ver, o BNG non é o gran fan nin un fiel seguidor do PP, pero que a min o que me fai gracia é que esta regla de gasto é unha norma que fixeron vostedes, o seu partido gobernando, pero debe ser que só a fan para que a cumplan os demais partidos cando gobernan. Que cando gobernan ustedes, pois, bueno, da igual, é unha norma. Despois vostede di o da débeda viva, que non sei en que este lo miro, jolín, que o teño diante. A verdade que este non o fixen eu, teño diante. Eu teño aquí, e non o fixen eu, está sacado dos que me distes vos. 5.283.000 euros. Entón, onde digo mentira? Non, sigo sin entendelo. Despois, teño que... Bueno, vou a sacar un tema máis que antes non inciden nel, pero sí que nos chamou a atención, non? En canto ás taxas. Taxa do lixo, non? Que é a famosa... Bueno, vostede xa se dedicou a enviar unha carta esculpándose, non? Pero temos 1,8 millóns de euros en gastos, non? Do cales 1,1 son recollida, 680.000 son Sogama. Vale, pois en ingresos temos 1,1. Siguen sin dar máis contas. Isto que quere decir? Que vamos a seguir aumentando a taxa de lixo hasta que se cuadren as contas, cando o canon de Sogama vai a seguir hinchándose e vai a seguir hinchándose. Entón, que taxa de lixo será axeitada para vostede que acabará pagando cada veciño do concello? Porque non hai bonificacións, non se premia a quen non contamina. Son cousas que nos non acabamos de entender, porque vostede o dixo aquí varias veces cando se falou da taxa do lixo, que ao final o principio desto é que quen máis contamina máis paga. Pois, ca súa normativa, pagamos todos igual, dá exactamente o mismo. E pouco máis. Bueno, pois, seguendo o que fixen antes, vouche contestar. A regla de gasto, evidentemente, ninguén a quere incumplir, é unha normativa que hai que cumplir, discutibles serían outras cuestións, pero evidentemente, insisto, aquí hai que decidir, e a decisión é que o veciño por enriba de todo.
Bueno, sí, hai moitos concellos, como, bueno, alguno vecino, que evidentemente non a incumpre porque non executa. O sea, están en un 30%, cando aquí estamos en un 88% de execución do orzamento. Eso por un lado. Cando fala destos 5 millóns, o volvo a explicar, están incluídos os préstamos, que finalmente non se van a sacar. Es que non sei como non... Bueno, a ver, me debo de explicar fatal. Evidentemente, nós, desos remanentes, podemos incorporar e aforrar, que é iso que estamos facendo, e incluso, tal e como marca a lei, incluso un pouco máis, destinar a débeda para baixarla dos préstamos xa que estaban, bueno, que herdamos da outra administración. Unha cosa que me preocupa bastante. Entón, vostede aquí di que mandamos unha carta esculpándonos. Non, mandamos unha carta coa realidade. A xente ten que estar informada. Eso por un lado. Me está dicindo vostede que isto non é unha normativa, unha lei de obligado cumplimiento. Quere que lle vaya a buscar o despacho a circular de Facenda? Porque yo di Facenda, non yo digo eu. Igualmente, entonces os concellos que o subiron do BNG tamén di que es que o subiron eles porque quixeron. Hombre, vamos a ver, pense un pouco o que di. Outra cuestión importantísima. A norma, o que te di, pero claro, para eso hai que saber e a ver se la leído, o que te di é non pode ser deficitaria ou achegarse a non ser deficitaria. Enteo, para intentar non ser lesivos cos vecinos, dentro de que eso é un imposto de obligado cumplimento, nos quedamos en un 87,03%. Por qué? Porque facemos unha interpretación da norma na que dicimos nos achegamos o máximo posible. Eso, bueno, que clarexarlo, porque evidentemente eu entendo que ti eso non tes que saber, aínda que fagas ese tipo de afirmacións. Pero aquí nos quedamos en un 87,03. Teño tantas ganas de subir os impostos que ni siquiera me fui a un 100%. Os impostos de titularidade municipal están estancados, non ha subido ninguno, a excepción deste que xa dixe que me obligaba, tes aí a normativa, se te chegou a carta, aí tes a normativa, o link para leerte a lei. E verás que todo o que che digo é certo, ti e todos os veciños. Non sei se me dixeste alguna máis. Bueno. PSOE, por favor. Si, solo dúas cousiñas, máis ou menos me din por respostada. Bueno, non vou a reincidir no que dixo María de que vostede vende fume, o que nos vendeu foi un pouco a súa historia, e veremos ao largo deste ano se efectivamente se cumplen, se salen cousas que non tiñamos previsto. E recordar simplemente, xa que vostede é tan dada a presumir de xestión e demais, que no curso anterior os reparos que se presentaron a esta alcaldía foron importantes. Entonces, gustaríame animala que con estes orzamentos non chegáramos ao nivel de reparos do anterior. Vale, pois mira, eu non presumo de xestión. Evidentemente, as cousas falan por si soas. Eso por un lado. Despois, por outro lado, é moi raro vender fume e ter as cousas feitas. É rarísimo. É rarísimo. A verdade, cando vendes fumo, é algo intangible, que non podes ver, que non podes tocar. Podes sair a darche unha volta, que me consta que che das, e podes ver todo o que está feito. E negar evidencia, bueno, sempre, xa o digo refraneiro, que é moi sabio, non hai peor cego que el que non quere ver. Cos reparos, creo que o intenté explicar antes, veo que tampouco te queda o concepto, pero che vou a decir unha cousa. Os reparos son como consecuencia, os acabas de pedir, ademais, e os podes ver, como consecuencia dos 18 contratos que estaban en precario cando nos chegamos aquí. Según se vayan corrixindo os servizos e se vayan licitando, esos reparos irán desaparecendo. Verás un reparo de nómina, por qué? Porque non hai RPT. Verás un reparo de luz, por qué? Porque non está licitado. O mesmo co gas, bueno, te podería dar unos cuantos. Vale? Bueno, está claro que este a nosa aposta.
Bueno, cada vez vos decides eso en contraposición co que se di na calle, na rúa. Todo é respetable, evidentemente, pero nos intentamos mellorar, cumplir con todos os requisitos, ter unha administración ordenada, ter un orzamento anual que, aunque o Goberno Central nos obliga ás facendas locais a cumplirlas, eles non o teñen, porque depende do día, é importante ou non é importante ter un orzamento, eso depende como se levante o presidente do Goberno. Isto é algo vos populi, non vou a perder tampouco tempo nesto. Procedemos á votación. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 6 votos en contra, por lo tanto queda aprobado. Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Mocións de urxencia. Punto número 5, hai alguna moción de urxencia por parte de algún grupo? Vale. Pasamos ao seguinte punto, os 6 rogos e preguntas. PSCT, por favor. Sí, bueno, teño un... Vou empezar, digamos, polo que máis me preocupa, que adoito dixalo para o final, pero... Bueno, a verdade é que é bastante grave a situación do Centro de Saúde de Cacheiras. Eu penso que xa se falou aquí moitas veces, sei que non é plenamente competencia municipal, pero digamos que eu creo que a moitos teenses o problema maior que temos agora mesmo no Concello é a atención sanitaria. O sea, é unha cousa... É que eu non atopo palabras. Non sei se algún concelleiro desta corporación, ademais de eu, ten asignado o Centro de Saúde de Cacheiras. Se eu fora do PP e o meu goberno na Xunta de Galicia non dá atallado esta situación, é que eu dimitiría de pura vergoña que me produce... Perdona, podes explicar que situación? Porque non sei se te estás refirendo... Non, podo falar de todo, si non te preocupes. Mira, temos problemas en pediatría, eso xa é Vox Populi. Hai máis de 2 anos e medio que os infantes, é dicir, que a infancia que ten asignado o Centro de Saúde de Cacheiras ten 2 problemas. Un, non ten con regularidade un pediatra. 2, nunca sabes cando che van a dar cita, pode ser 15 días, pode ser un mes, pode que non haxa pediatra ou pode que te avisen ese mismo día. Nunca con regularidade, é dicir, o seguimento que teñen os rapaces e rapazas nunca é polo mesmo pediatra, sempre é por unha persoa que además ven de facer unha doble quenda, está estresada, manifestou ás familias, eso xa é un problema maiores. Entón, ese é un problema grave que temos. Dende hai 2 anos e medio non temos pediatra, pero é que agora agravouse a situación, porque agora tampouco hai médico de adultos. Entón, temos un consultorio. Durante os últimos 15 días, é dicir, prácticamente todo o mes de novembro, só atendeu con regularidade unha semana, a situación era a seguinte: tías o Centro de Saúde de Cacheiras e aí non había ninguén, só conserxería e enfermería. É dicir, tiñamos un centro de saúde baleiro. E isto non pode ser. Eu non podo ir a urxencias, como se me dixo aquí, aos resultados dunha analítica. Eu non podo facer o seguimento dunha persoa que está enferma en urxencias permanentemente. Este é un problema dramático agora mesmo no Concello. Insisto, non son eu soa, falo moitas veces con moita xente, e o maior malestar que temos agora mesmo é o problema que temos no Centro de Saúde de Cacheiras. Eu xa fun recomendada por estes pediatras que veñen, que van, que ao final acabanche coincidindo 2 ou 3 veces nun ano, a que cambiemos de centro de saúde. E estou totalmente convencida agora xa a cambiar de centro de saúde. Tiro a toalla. Ahora, pareceme patético, pareceme unha xestión nefasta do goberno e, por outra parte, xa que este goberno local sabe negociar tamén, que paren todas as negociacións, que pare absolutamente todo. Consíganos, por favor, un pediatra e un médico de cabeceira para o Centro de Saúde de Cacheiras. Vale, mira, vouche respostar. Evidentemente hai cobertura, non é a idónea, estamos totalmente de acordo, pero eu non sei si les... Non me interrumpas, se non te importa. Non estou de broma. Hai unha cobertura que non é a ideal, deficitaria. Outro día tamén nos traxeron, o comprobamos contigo, que ti comentabas, non hai cita, tal, e aquí pedimos cita, o vimos precisamente no momento, eso dependerá do sistema. Non digo que este ben, e eu, de feito, o que sí que che vou a decir, que parece que non... o comprendes, é que é un problema a nivel nacional, non hai especialistas. Este tema xa ven de antaño. De feito, cando vos gobernábades, había problemas de pediatría, e aquí o anterior rexidor ten dito, es que non hai especialistas. De feito, en un pleno recordo que che dixe, María, que queres que me poña a bata e vaya eu? Te acordas? Bueno, pois evidentemente o que non podemos facer é inventarlos.
Eso é un problema a nivel nacional, un problema grave. Non lle estou restando importancia de ningún tipo. Asegúroche que cada 2 por 3 estou chamando a Sanidade, a Xunta de Galicia. Pero xa me dixeron, e eu vouche lanzar o guante, tráeme aquí un pediatra que mañá o contratan. Si ti sabes de alguén, traio. E o contratan. Así de claro. Teñen as listas esgotadas. Non teñen outra posibilidade. E logo que me dís, ahora estamos sin médico de... Hombre, eu non sei se está enfermo, non sei a que obedece esa casuística, pero evidentemente ti que eres dona dereitos, tens que saber que a xente ten dereito a enfermarse, ten dereito a coller os días, ten dereito... Vamos, como un profesor. Tamén é unha persoa que ten esos dereitos e non llos vamos a quitar, evidentemente. Xenera un problema. Eu espero que ese problema... Sinceramente, espero, quiero e deseo, porque isto a mí tampouco me gusta, como rexidora, evidentemente. Vou a ese centro, precisamente. Fai 10 días estuve coa miña nai, e aí estaba todo o mundo, pero bueno, non te estou restando o que ti dis. Fai 10 días, concretamente. Entón, bueno, non sei a que obedece esa casuística, mañán volverei a chamar, volverei a insistir, pero xa te digo que a pediatra... está de baixa, además, por maternidade, un dereito que non debemos de ir contra el, todo o contrario, debemos de mellorarlo. É o que hai, non hai especialistas. Que me gusta a situación? Nada, ni moito, ni pouco, ni nada. Exactamente igual que a ti, non o teñas en dúbida. Eso é así, pero bueno, salvo que me poña eu a bata e vaya, pois bueno, tamén se teño que facer de pediatra, o farei, pero bueno, volvoche a decir, se queres traerme alguén que sexa pediatra, mañá o contrata, mañá mesmo. Si eu tiro agora mismo de páxinas amarelas e chamo a calquera centro privado de Santiago de Compostela, hai pediatras. Entón, non vamos a entrar aquí... Pois xa sabes o que tens que hacer, me traes uno e xa está. No, porque vou a defender sempre a sanidade pública, ainda que me coste a saúde. Ben, bueno, non se pode dialogar, por favor. Ben, o que quero dicir, Lucía, é que eu non vou a estar discutindo aquí cal é o método de contratación e eu non teño ningún problema con que esa pediatra se poña de baixa, faltaría máis o a médico que falta, pero terá que haber listas de sustitución como hai en calquera traballo. Pero che volvo a decir, tes aquí un médico sentado ao meu lado que pode dicirche que coñece mellor que ti e que a mí na sanidade. E eu che digo todas as chamadas que fago e sempre se me resposta o mismo, por favor, se sabes de alguén, es que non hai, e además non é, lea a prensa, non é unha cuestión de Teo ni de Galicia, é unha cuestión nacional, isto pasa en Teruel, pasa en cualquier parte, desgraciadamente non temos especialistas, non hai volta de folla con respecto a eso. Alguna cuestión máis? Sí, falouse antes do tema do campo de fútbol de Calo que está consignado 200.000 euros para 2026, pero eu tiña entendido, pero é verdade que isto non foi aquí, foi por fora, que esa obra se vai a realizar durante as vacacións de Nadal. Está licitada? Pero ti quen te dixo eso? Os que van ali ás instalacións de Calo. Quiénes son os que van ás instalacións de Calo? Bueno, non vou a decir nomes, eso non vou... Pero, e saben eles o que vai facer este executivo? Está o diñeiro consignado, non está esa licitación. Vale. E quen dixo? Eso, de verdad, non sei quen o dixo, pero desde luego é un invento. En ningún momento se ha posto data a esa licitación, porque para empezar, ni siquiera temos orzamento aprobado. Claro, esa directiva o sabe claramente. Eu con quen falo coa directiva, que podes preguntar, que estou segura que coñeces a varios. Ahora ben, o que diga a xente que se imagina que vai a ser en Nadal, o que vai a ser, eso xa eu aí non podo entrar. Claro, non está licitada porque acabas de ver que está consignado aí. Non sabía o importe, cando vexo que son 200.000 euros, obviamente que ten que ir por licitación, por eso preguntaba. Entón, isto está descartado. Vale. Outra dúbida que me xurde deste pleno é este recurso que presenta GESECO, que se falou ao principio de todo, paraliza a licitación? Agora, ti, por certo, parecía saber algo sobre isto, que outro pleno... Creo que comentache algo, e si na subida do lixo, precisamente, e si isto se paraliza, tal, me chamou moi a atención, a verdade. Pois non sabía nada, pero... Non sei se estás falando con alguén de tal, pero bueno, o que te podo dicir é que o TACAL ten que resolver nunha semana, e nos di, a diferenza é unha semana, non hai máis. Pero bueno, sí que me chamou a atención eso, cho digo así, a calzón quitado.
porque ti como estabas tan segura, nos van a presentar un recurso, tal, e dixen, bueno, pues non sei se esta chica saberá algo, parece que sí. Pois non sabía, pero como xa presentaron varios e non se pode nunca afirmar que unha Varios licitación... non, uno que fora aceptado, presentaron ambos, a CIGA presentou outro que foi desestimado. No, digo varios recursos nas licitacións, que non podemos asegurar, igual que tampouco podes asegurar... Pero, María, o que temos que entender, e é o normal, e ti, sobre todo, has sido concelleira de goberno, e é polo que todos temos que apostar, aí sí que temos que ir todos a una, es que os procesos sexan moi garantistas. Isto quere decir que funciona o sistema. Se a xente non poidera presentar alegacións, sí que habería un problema. Pero deste xeito, así queda garantizado e acreditado que o sistema funciona. Isto é unha licitación. Sí, no, eu eso teño claro. Só dicía polo tema da taxa do lixo, precisamente, que era cando eu o decía. Pero eu che respostei a taxa de lixo, que este ano xa se había pagado, e que o ano que ven, que sí que irá a suba, hombre, si de aquí a novembro non está aprobada esa licitación, xa é unha cuestión técnica, pero evidentemente o normal é que en un mes, aínda que sexa un mes ou unha semana ou 2 meses, eso este máis que resolto, polo tempo xa que leva. Insisto, eu non estou nas mesas. Ben, outra cousa importante que está pasando agora no CEIP da Ramallosa é que eu entendo que hai unha obra de canalización de augas pola parte de abaixo, que con fondos propios, entendo, polas bandas que hai ali de servicios básicos, e paralelamente a esa obra, pois hai entendo, unha orde dende o equipo de goberno de que Protección Civil vaya a poñerse ali polas mañáns para que non aparque ningunha familia. No, Protección Civil va a estar aí todo o tempo, ou se non Protección Civil a policía, para regular o tráfico, porque aí se montaba bastante lío cos papás que van a deixar aos nenos, que si tal. Entón, bueno, para regular un pouco o paso de peóns, que alguna xente viña indebidamente con moitísima prisa, con moitísima velocidade, porque prisa é unha cousa e esas velocidades son outra, moi distinta. Entón, non, se vai seguir aí como prevención para a seguridade das familias e dos escolares. Esa obra, efectivamente, se está cometendo con fondos propios, creo que é unha obra que, aínda que non palía moitísimo, sí que axuda a esa problemática que había do aparcadeiro e que, ademais, foi solicitada pola AMPA, noutra xuntanza que tuvimos recentemente. Sí, estou totalmente de acordo con que esa obra é moi necesaria, pero se realmente queremos regular o tráfico agora onde temos o problema e onde se atasca e onde realmente pode haber incluso problemas de atropelo un día que chove moito, porque agora sí que xa todos vamos por abaixo, é na parte de abaixo. Entón, quizás onde habería que regular o tráfico é na parte de abaixo, non na de arriba. A ver, eu pedí na Policía e a Protección Civil, que sabes que se teñen que repartir con distintos centros, non lle vou a decir como teñen que facer o seu traballo. Ahora mismo está con unha obra, non pinta nai nada, basicamente porque a xente sabe que é unha obra e ten que ir moi despacio. Bueno, haberá de todo, pero o ideal e o sentido común é o que te di, porque aí hai nenos, ademais. Ben, outra cuestión que foi bastante polémica, bueno, como xa sabedes, porque agora sí que creo que sacou unha rectificación, foi todo este tema de os cortes que houbo como consecuencia das obras de autovía. Entón, bueno, hai unha parte de persoas que viven no sur do Concello que están, bueno, realmente bastante afectadas, molestas, como digo, as queixas chegaron, pois, antes de que se sacaran esas estradas alternativas, pero bueno, creo que chegou tarde. Si a previsión é que haxa ou que vaya a haber máis cortes, ten que ser con máis antelación. Pois mira, nesta ocasión, e sin que sirva de precedente, estou totalmente de acordo contigo. As alternativas chegaron tarde, sabes que esa, ademais, é unha estrada de titularidade autonómica que se está cometendo unha obra, pido dentro do que cabe, porque eu entendo todos os malestares, a xente un pouco de paciencia, porque, bueno, as obras xa sabemos o que significan, pero tamén dicir que esa carretera que se acaba de pechar se pechou porque surdiu un fundimento, un problema técnico, un desprendimento técnico e que teñen que resolver. Creo que todos estaremos de acordo en que a seguridade é o máis importante da xente, porque ti podes chegar tarde a un sitio e pode ser mal e podes ter que haber dado unha volta e eu pido todas as disculpas do mundo porque efectivamente nos comunicaron tarde.
esos cortes. Tamén nos dixeron que foi unha emerxencia, pido todas as disculpas, pero será mellor que cheguen tarde ou que teñan que ter un trastorno a que non cheguen, non? Entón, sí que sería un problema grave. Polo tanto, eu tamén falei coa Xunta de Galicia e tamén lle expliquei que hai que, na medida das posibilidades, darnos as alternativas para publicar a tempo real, como hasta agora fixeron. É verdad que les se veron desbordados porque surdeu esta problemática coa que non contaban e, bueno, están intentando, creo que van en un camiño poñer zahorra para dar unha alternativa. Pero eso xa nos lo dirán cando toque. Alguna cuestión máis? Sí, a última que teño, creo que todos os grupos da oposición fomos advertidos de que, bueno, hai un protocolo que é o protocolo de alertas meteorolóxicas para instalacións deportivas. Parece que hai algún problema con este protocolo que se lle fixo chegar, entendo que os clubes, non? Bueno, aí eu tiven acceso ao protocolo e é verdade que, bueno, se fai referencia explícita, bueno, acusan a este protocolo dun aparente plaxio, menciónase Valencia, o certo é que se menciona Valencia, tamén está en castelán, entón non sei se o que nos chegou a nós é o definitivo, o que realmente se mandou aos... Pero cal é a demanda exactamente? Bueno, pois que hai como dúas demandas, que se redacte para evitar o plaxio porque é exactamente idéntico a un que está en internet e que se aclaren unhas contradicións que hai coa normativa autonómica. Esta é a demanda que se nos... Bueno, pois aquí temos efectivamente un protocolo que encargamos á Policía Local. Lóxicamente, nós non somos expertos. Evidentemente, a parte da normativa autonómica que sabes que anularía esta que é de inferior rango, que é unha... ni siquiera unha ordenanza, son unhas recomendaciones para como actuar. Descoñezo se é un plaxio ou non, pero en calquera caso, se está ben, claro, a mí me dá exactamente igual que se é un plaxio ou que non. O que temos que ver é se é correcto ou non. Eso é unha cuestión distinta. En un dos aspectos é máis restrictiva con respecto á temperatura, que eu entendo que se un protocolo é máis restrictivo que a norma autonómica non pasa nada, porque é máis restrictivo, entón curaste máis, coidaste máis, pero en outro caso é máis laxo. Entón, eu traslado isto, porque eu creo que nos chegou a todos, non sei se me equivoco, non? Vale, pensei que tamén vos chegar a vos, en calquera caso, pois, se queredes tamén vos fago chegar esa queixa. Bueno, pois, vou a decir unha cosa, me parece correcto que se dirixan a vos, lóxicamente, para facer o voso traballo, pero evidentemente, se a ti te chegou algo que é o concelleiro de deportes, me parece un pouco un defecto de forma, porque lóxicamente, se queren solucionar algo, aparte de que vos viñades e nos lo presentedes aquí no pleno, lóxicamente terán que decirnos algo para correxirlo, para falar coa policía, que son os especialistas. Eu descoñecía cantas persoas eran sabedores desto, pero bueno, en todo caso, o que vos vou a facer é chegar esta queixa, porque está moi ben argumentada realmente. E sobre todo que piden. E quen a pide, solo non quero nombres ni nada. Non vou a dar nombres nunca. Non é eso que vou a preguntar. O que che vou a preguntar é se é de un particular, de un usuario ou é da directiva, porque cambia tamén moito a cousa. É dunha persoa particular. Claro, sí. Pero que forma parte de... Bueno, pois xa nos las faz chegar. Está moi ben argumentada, por eso pensei que sí que vos la fixera chegar a vos. Claro, os especialistas al final, vale, sí. Vale, perfecto. Hasta aquí... Alguna cuestión máis? Non, grazas. Vale. Benegá, por favor. Eu vou solo comentar un tema, logo seguirá Óscar. Bueno, que solo vou comentar un tema, logo seguirá Óscar. O que sí que, bueno, un pouco a colación con algo que vostede dixo cando estaba expoñendo os orzamentos, no? Que defenden a lingua e estas cousas, pois, bueno, eu sí que lle teño que decir, aproveitando tamén que agora a compañeira di que o informe este que o parecer elaborou a policía tamén está en castelán, vostede me vai decir o de sempre, pero voulle decir outra cousa, no? Que é recordarlle que existe unha ordenanza para o impulso social da lingua galega, BOB número 107 do 7 de xuño de 2016, que no capítulo 9, relacións coas empresas privadas, o artigo 16 di textualmente en 3 puntos. 1. Os documentos públicos ou contractuais suscritos polo Concello serán redactados en galego. Se a súa finalidade o exixe, poderá facerse tamén copia traducida a outra lingua, en que constará que é unha traducción do orixinal en galego.
2. O Concello requerirá que os estudios, proxectos, informes, documentos e traballos análogos que se encarguen a terceiros sexan elaborados en galego. Este requerimento será recollido nas convocatorias, pregos ou solicitudes de tales traballos. 3. O Concello propará e animará as empresas contratantes e proveedoras a que usen o galego na súa documentación e comunicación e explicitaralles que deben facer uso do galego nos bens e nos servicios que sexan obxecto do contrato, e así se fará constar nas correspondentes pregos de condicións. Pois, bueno, a parte do documento, que eu non o vin, pero a compañeira di que está en castelán, mo creo, pois tamén eu solicitei o estudio técnico económico para a modificación da ordenanza fiscal da recollida de lixo, e tamén está en castelán, igual que estuvo no seu día o pliego de condicións do mismo tema, igual que os informes que solicitei no seu día a Policía Local. Digo, a ver se polo menos podemos cumplir ca lingua e fomentar a lingua. Bueno, pois, por contestarte un pouco, os pliegos administrativos dos que falas ten que estar por lei, unha lei estatal, non unha ordenanza, ni unha lei autonómica, unha lei estatal que acabo de explicar, que evidentemente suprime unha norma de inferior rango. Teñen que estar en castelán, por lo que te digo, porque o di a lei. Aquí teñen que ter dereito, según a lei de contratación, a presentarse calquera empresa de Madrid, de Barcelona, e sempre foi así, ademais, os poucos plegos que se fixeron no anterior executivo. Eso por un lado. Despois, dicirche que aquí sempre intentamos que todos os documentos sexan en galego, e falar en galego, aunque para nós é unha cuestión educacional, evidentemente. Creemos que a xente ten dereito a expresarse no que quera, en galego, en castelán, e non vou entrar na esfera privada da xente, que, aínda que se mandan circulares de que todos os documentos deben de ser en galego, deciden facelos en castelán, porque, bueno, aí xa entraríamos en contraposición cos dereitos da propia persoa. Por lo tanto, eu descoñecía que esta normativa ou estas indicacións ou suxerencias estaban en castelán, o miraremos, pero non podo obrigar a un funcionario de carreira a que o transcriba en galego, porque además hai unha normativa superior que anularía unha de rango inferior, aínda que sí se recomenda e se di que todo sexa en galego. Xa sabes que a página web, por exemplo, por exemplificar, está en galego, está en castelán e está en inglés incluso. Con canta máis xente se poda falar, mellor, porque ao final o idioma é para entenderse. Nos intentamos promocionarlo, lóxicamente, e creo que o facemos, pero tamén temos que ter respeto, xa xo dixen unha vez, ao que a xente quera falar. A xente no mundo que estamos todo o día coas liberdades, faltaría máis que nos impuxéramos a xente o que ten que falar. Vale, eu, lonxe de querer entrar nunha discusión, eu en ningún momento pronunciei a palabra obriga, nin pronunciei nada parecido, simplemente digo que isto existe Era tácito. E que no primeiro artigo simplemente dice que se a finalidade o exixe, poderá facerse copia traducida ao castelán. Bueno, pois, se vostedes non o queren facer, xa non é cousa miña. Sigue o compañero Óscar. Non dixe en ningún momento, creo, non me parafrasees mal, que non o quixéramos facer. Creo que che estou explicando con toda a paciencia do mundo o que xa che expliquei en varias ocasións, que a xente ten liberdade e precisamente para preservar ese tesouro que é o galego, as imposiciones son mala cousa, xa sabemos, vimos dunha época na que se imponían moitas cousas, precisamente fomos dos que loitamos para que se falara o galego e se incluíra e demais, entón, claro, non vamos a facer agora ao contrario de obligar a xente. Insisto, en esta administración se mandan circulares conforme se deben de redactar os documentos en galego. Alguna cuestión máis? Óscar, por favor. Boa tarde. Teño 4 cousiñas, 3 moi breves. A primeira é, solicitamos un arranxo urxente das escadas de pedra da Rúa de Francos que comunican as dúas alturas da aldea, porque están nun estado bastante perigoso e bastante lamentable. Entón, se é posible, canto antes acometer esta reforma, ou polo menos esta conservación. Sí, o que pasa é que aí temos que pedir, creo que, permiso a patrimonio, o cal, non sei se, bueno, teño que mirar como está o tema, pero xa os veciños nos habían comentado, e si procederemos en canto podamos.
En segundo lugar, tamén ali en Francos, constanos que no albergue chega bastante xente e hai determinadas épocas no ano no que, por algunha razón, a fosa séptica está sobresaturada e verte e provoca uns cheiros bastante terribles, bastante insoportables. Entón, deberíase, ao noso entender, baleirar con máis frecuencia. Non é unha cuestión de baleirar. É como ti dis, é unha sobresaturación, efectivamente, sobre todo en verán. Vamos a facer unha obra no propio colector para intentar subsanar ese problema que está cronificado, porque isto é de moito tempo atrás, non é de 2 anos, ni de un mes, non, é de moito tempo atrás. Entón, estamos con esa previsión de arranxo, de atallar o problema de outra forma. Porque, sí que me consta que o camión vai cada pouco a vaciar e en esas épocas todavía máis, pero, temos que encontrar outra solución a ese problema. Tamén, e xa non é a primeira vez que o traemos, solicitaríamos a reparación outra vez das fochancas en xeral en todos os estilos e en particular na Rúa Salgueiro, porque queixáronsenos de que estaban bastante... Eso está preparado para asfaltar. Si Dios quiere, vais a asfaltar eso que tanto que nos gusta, que tanto me criticáis con este orzamento, con el 2025, vais a asfaltar esa e a Loureiro, que acabamos de cerrar un convenio coa Xunta de Galicia para a sustitución de todo o tubo que rompía cada 2x3 de auga, nos asumiremos o asfaltado, tanto desa como que acabas de citar. Sabemos que o temos pendiente e o temos, preparado. Ben, e agora, vou buscar un pelín de paciencia, un pelín máis longo. Ruegos e preguntas, insisto. Sí, por eso. No. Pero, simplemente que neste mes de novembro realizouse hai uns días a apertura da foxa común da parroquia de Luou, na que se atoparon os restos mortais de 4 guerrilleiros antifranquistas. Segundo afirma o equipo investigador, poden ser, ou intúese que poidan ser Ricardo Fernández Carles, natural de Pontecesures, Florentino Menéndez Palacios, procedente de Peñarrubia, da Sama de Langreo, Manuel Agrasar Cajaravilla, de Iria Flavia, e Vicente López Novo, de Ribeira. O equipo sostén que estes 4 guerrilleiros foron asasinados no 19 de maio do 48 pola Garda Civil, no lugar de Loureiro, a 2 kilómetros onde logo foron soterrados e atopados. Neste momento, o equipo conta coas mostras de ADN dos familiares de Ricardo Fernández Carles e Manuel Agrasar, están na procura de Vicente López e Florentino Méndez, os seus familiares, lóxicamente, para certificar que se trata destes dos. Aínda que non nos consta a presenza do Goberno Municipal no proceso de exhumación, solicitaríamos 3 cousiñas. A primeira, a organización por parte do Concello un acto público de recoñecemento e homenaxe ás víctimas da represión, en concreto destes 4 guerrilleiros asasinados no Concello, ademais de significar o papel de Teo na loita antifranquista. 2. O desenvolvemento dun acto público no que se percorran os 2 kilómetros que separan Loureiro do lugar onde foron asasinados os guerrilleiros e o adro da igrexa de Luou, coa participación dos membros dos equipos que atoparon a fosa e fixeron o desenterramento e a identificación. E como terceiro punto e último, ademais, o Concello solicitar permiso á igrexa para a colocación no adro da igrexa dunha placa na que se informe de que ese lugar foi atopada unha fosa común cos restos das 4 persoas que pertencían a esta guerrilla antifranquista. Pois moi ben, esta alcaldesa que fala tuvo 2 reunións con ese equipo de traballo na que se nos pideu que os traballos de campo son moi complicados, no que non nos achegáramos, pero que por lo menos respetáramos todo o traballo de campo. De feito, cando vi en redes algunhas visitas, pregunteille ao equipo e lle dixen, pero organizaches algo porque non nos avisache desde nada, máis que nada para chegarnos nós. Non, mira, viñeron un pouco, nos atendemos a xente un pouco por educación, pero efectivamente sí que interrumpen un pouco a labor de campo, incluso tuvimos que chegar a colgar un cartel no facer fotos, no facer vídeos, porque había moita xente facendo ali espectáculo
o que me contan, que eu sou moi mandadiña. Agora tuvimos unha reunión recente, que neste caso sí que a publiquei, porque, bueno, xa habían rematado os traballos de exhumación, viñan a dar conta, cousa que ademais agradeci infinitamente, aparte de que na primeira reunión mostramos, isto se pode cotexar todo e se pode consultar co equipo, todo o noso apoio no sentido de se necesitades vallas, se necesitades presencia policial, se necesitades protección civil, vamos, o que sexa, lóxicamente, porque, bueno, consideramos que tamén era de xustiza. Facer un acto, bueno, temos el acto homenaxe a Ángel Casal, que xa ni siquiera tampouco é de aquí, pero, bueno, oye, hai que ter en conta este tipo de cousas. Eu espero que nos seus lugares de orixen sí que lle fagan o rendido homenaxe, como dicías ti, a estos guerrilleiros, creo que utilizaste esa palabra. Bueno, tamén dicirte que o equipo técnico, como o coñezo dende fai bastantes anos, non creo que queran vir a percorrer nada, porque, bueno, sinceramente, xo digo así, tal e como sinto, é xente moi discreta, que o que quere, xa me dixeron ademais, non queremos política, non queremos nada deste tipo, nosotros temos unha función que cumplir, queremos cumplirla e non queremos ni politizar, ni... Eso foi o que me transmiteu o equipo na primeira xuntanza e na segunda xuntanza, bueno, xa che comento o contenido da mesma. Alguna cuestión máis? Non é por entrar a discutir, pero é un acto político, porque a guerrilla antifranquista é unha actividade política. E eu creo que, tendo en conta do que se trata e de que son represaliados, viría ben un acto de homenaxe destes 4 persoas que, ademais, aparte, están nunha fosa común e foron vilmente asesinados o 19 de maio do 48. E que non son de Teo. Igualmente, eu tamén estou de acordo totalmente contigo e tamén me gustaría facer un acto en memoria de todas as víctimas de ETA. Non hai ninguno de Teo, por lo tanto, considero, aínda que respetamos e queremos, lóxicamente, velar por a memoria de todo o mundo, de todos os mortos, e, sobre todo, de todas as víctimas da Guerra Civil Española, que hubo unas cuantas, por cierto. Evidentemente, claro, se nos ponemos así, eu faría un montón de homenaxes, pero claro, non sei se me explico, mantemos o de Ángel Casal e todas as víctimas da Guerra Civil Española, que xa pode valer incluso para estos restos que, desgraciadamente, afortunadamente agora, porque as súas familias os poden velar, e os enterrarán donde corresponda, o que eles consideren como familia, lóxicamente. A cal dende aquí mandamos un forte abrazo, pero evidentemente, se non o vou a facer, hubo 70 víctimas galegas de la banda terrorista ETA, unha cousa que pasou fai 2 días, como quen din. Entón, bueno, a mí, sinceramente, chámame moito a atención. O primeiro, ademais, foi o teniente Pardiñas, que foi de Malpica de Bergantiños. Non podemos facer... creo que ese Ángel Casal pode valer para todas as víctimas da Guerra Civil Española. E, por suposto, o Partido Popular, como sempre, condena non só ETA, sino que tamén el franquismo, la dictadura, como sempre ha hecho. Este debate xa se ha tenido no Parlamento e en moitos outros sitios. Alguna cuestión máis, Óscar? Vale. Maite, por favor. Sí, boas tardes de novo. Antes de nada, non vou facer alusión a que comentou o compañeiro Óscar e nos sumamos á súa petición de facer un acto polas 4 víctimas que apareceron en Luou. E outra consideración e aclaración, o acto de Ángel Casal é o acto de Ángel Casal, non por todas as víctimas da Guerra Civil Española. Pois non, o acto de Ángel Casal ahora mismo é porque de xusticia non só de Ángel Casal, sino tamén de Pepiño Areosa, que te has olvidado. Sí, unha cuestión bastante frecuente. Non só eso, sino que tamén de todas as víctimas da Guerra Civil Española. Agora mesmo é así. Sí, precisamente agora mesmo é así, pero o acto de Ángel Casal é o acto de Ángel Casal e Pepiño Areosa. O tema ao que iba. Primeiro, quería falar desta carta informativa que enviou aos veciños de Teo. Cando alín,
sinceramente, me sorprendeu. E cando a lín a segunda vez, me veu a cabeza unha frase latina que a vostede lle gusta moito, os latinajos. E a frase que me veu a cabeza é excusatio non petita, accusatio manifesta. Vostede excusouse por algo, podese rir tranquilamente, pero tería que explicar. Bueno, llevou a decir, como lle dixen ao compañero do BNG, entón me está dicindo que Ames, por exemplo, un alcalde do PSOE, o Brión, alcaldes de PSOE, o subieron porque quixeron. Ah, vale. Perdón, déixeme rematar e despois me responde. Efectivamente, hai outros concellos que subiron e outros que non subirán, e outros que tomaron outras medidas que Teo non tomou. Primeiro, vostede excusouse sin que houbera, en principio, ninguna manifestación, pideu disculpas que ninguén lle tiña pedido. O que pasa que lle pareceu moi sencillo, vou a botarlle a culpa ao Goberno de España e me quedo tan tranquila. Eu tamén leín a norma, que a traio, é importante, a norma esta, Lei 7/2022. Pero o que se olvidou comentar aos veciños de Teo en esta carta, que podía ser informativa, pero moito máis amplia e con información máis veraz. O que se olvidou de comentarlle é que esta norma do Goberno de España ven obligada por unha normativa europea aprobada e impulsada polo Partido Popular Europeo. Punto 1. Seguimos ca cartita porque dou para moito. A citada lei obliga a todos os concellos de España... Espera, que lle vou contestando unha a unha. Nos pode dar hasta mañana? Excusar é unha cousa e dar información é outra distinta. Esa é unha carta informativa. Lóxicamente, os meus ciudadanos ten que estar informados. Punto número 1. Xa sei que a vostedes depende do día. Eso va no ADN do partido. Despois, Teresa Rivera non está en Europa. E lo que se aprobó en Europa, que les gusta retorcer y dar la vuelta a todas las cosas, es que se tenía que generar menos basura, que los países tenían que generar menos basuras. De ningún modo, en ningún modo, la normativa europea, que también me la leí, deberías de leerla y descargarla, decía, la europea, decía cómo tenían que evitar que se produjesen, o sea, que se xerase, máis lixo. No que hubiera que impoñer unha tasa. Eso foi o que inventou o goberno de Pedro Sánchez, que é moi distinto. Continúa. Continúo. Eso foi o que dixo vostede en esta carta, que se lo ha impuesto o goberno de España. Eso é a verdade, porque se non fora a verdade está claro que estaría xudicializada. Nos rematamos eso. Como queira. A citada lei obliga a todos os concellos de España a implantar unha nova tasa, tacatá. O que non di é que a lei, o espírito da lei non é poñer unha tasa nin subir a tasa aos veciños. O espírito da lei, como acaba de decir vostede, é reducir ao máximo os residuos e incluso... Pero vostede estuvo no pleno que expliquei a suba, que fui a que dixen por activa e por pasiva a filosofía da lei é quen contamina paga. A lei española, a barra 2022, a 7/2022. Efectivamente, pero para eliminar os residuos non significa que teñamos que subir a tasa, sino que hai outras medidas que establece precisamente a lei 7/2022 e no artigo 8 establece unha xerarquía de residuos poñendo en primeiro lugar e por orden de prioridade a prevención e o reciclado. Vostede isto non o explica na carta aos veciños, simplemente se limita a decir el gobierno de España me ha impuesto que tengo que subiros la tasa de la basura y yo lo hago. A más, lo hago incrementando en una cantidad importante comparando con otros concellos de alrededor. Culpa de Pedro Sánchez, ese é un mantra que non va a funcionar. Vamos a ver, o que che di a norma es que non pode ser deficitaria. O que debe de aproximarse a non ser deficitaria. Por eso nos quedamos en 87,03. Eu tamén leí o titular do Correo no que decía que Teo sube no sé canto e AME sube tal. Claro, es que a de AME xa estaban pagando 75 euros e aquí pagábamos 78. É dicir, era menos deficitaria. O porcentaxe, sí. Ademais é demostrable, evidentemente. Logo, hubo outros alcaldes que decidiron non subirlas, pero eu teño aí unha circular do Ministerio de Facenda, no do Ministerio de Transición Ecolóxica, non,
do Ministerio de Facenda no que me di expresamente que a no obediencia á lei significa no poder concurrir a subvenciones e que quedo exposta, bueno, o Concello, quero decir, o Concello queda exposta a sancións. Eso está escrito. Es negro sobre branco. No é dixo o tal. E decirte, Maite, que entonces ni a alcaldesa, ni a tesorera, ni a secretaria, ni ninguén deste Concello, ningún técnico entendeu a normativa. Só a entendiches ti. Menos mal. Pode ser. Seguramente en outros concellos tampouco a entenderon. Tamén pode ser. Ames, como dixo vostede, subiu menos a tasa. Padrón non a vai a subir. Oroso, máis ou menos. Bueno, pero eles saben ao que se expón. Eu non vou a criticar a un compañeiro e, ademais, eu desconozco se en Padrón ou en Opino a tasa é deficitaria. E en cuanto é deficitaria, en caso de serlo. En Teo era moi deficitaria. Che vou a citar un concello como Vedra, que está aquí ao lado, xa pagaba 99 euros de tasa. Cando aquí en Teo estábamos pagando 48 no rural e 68 no urbano. É dicir, aquí se fan distingos. Creo que Names fixeron un método que ni siquiera fan distingos, se é recollida diaria ou se é recollida alterna. Aquí xa estaba así, facía o distingo de recollida diaria ou recollida alterna. Polo tanto, ao que é medible, volvemos ao mesmo, non é opinable. Sí, me gusta moito o latín, evidentemente, pero, bueno, creo que non has acertado coa túa frase. É que, bueno, eu penso que sí, e o teño moi claro. Eu creo que non, porque has confundido, que é normal, non todo o mundo ten que entender o que se lle manda, pero, evidentemente, unha cosa é se excusar e outra cosa é clarexar e dar información, que é unha cuestión, bueno, a ver, todos sabemos o que pasa no Goberno Central, que depende como sexa, depende o día, hai que contar a verdade e revelarla, aínda que sexa o fiscal ou non. Eso xa depende do día, pero, bueno, aquí intentamos ter transparencia sempre. Alguna cuestión máis? Sí, seguimos. O que iba a comentar é que, bueno, seguramente eles descoñecen a norma, non a viron tan en profundidade como vostede, pero sí que todos estes concellos e moitos máis que non vou a mencionar agora, sobre todo por non demorar, sí que fan un seguimento da norma, da base da norma, é dicir, non se dedican exclusivamente a subir a tasa, sino que aplican medidas que poidan bonificar a tasa aos seus veciños. Ames, por exemplo, bonifica o uso do punto limpo, Padrón bonifica o uso de compostaxe e de material orgánico, a separación de residuos. E en Teo non temos ninguna proposta dese tipo. Pois non, aquí o que temos, que veo que non has leído con detenimento, non, xa o vexo, é bonificación por exclusión social. E aparte deso, se poden aplicar máis adiante. Eso sí que non é unha cousa estática. Igualmente, decirlle que se vostede non estaba de acordo, porque vexo que non estaba de acordo, por que se abstuvo? Haber votado en contra. Vostede se abstuvo, pero sabe por qué? Porque sabe, en el fondo, aunque cuente esta literatura e traiga ese argumentario, que o han mandado dende o Goberno Central, que ademais é un agravio coa liberdade das facendas locais, porque é o diñeiro que manexo, é o diñeiro dos veciños. Por lo tanto, eu podía decidir, que xa lle adianto, que vos populi, ademais, de non vir esta obligación, nunca houbera subido esa tasa. Nunca houbera feito. Polo tanto, intente, de verdad, con estos mimbres cos que temos que facer o cesto. O sea, que non revolva, porque, de verdad, vai sair todavía peor. Todo o mundo sabe o que hai. Están nos telediarios todos os días. Non é solo en Teo, non é solo en Galicia, é en toda España. Ninguén se enterou en toda España, solo vostede. Outra cosa é que ti decidas, bueno, pois a mí, a lo mellor, é deficitaria en 5.000 euros. Bueno, pois decido seguir facendo esa interpretación, que tamén o sabe, porque sabe que eu falo con moitos alcaldes, tamén o sabe, pero me quere dicir que o de Carballo, o intento de Santiago, de subir a tal, que o suben porque sí, Ames que subeu, non. Eles teñen, ademais, outros métodos. Eu, por exemplo, podería decir, xa que me cita o de Ames, que el puso un precio fixo para determinados negocios, e aquí, por exemplo, non é fixo. Hai xente que se beneficia, e hai xente, bueno, pois que ten que pagar máis. Claro, unha persona que ten un local de 1.000 metros cuadrados ten que pagar porque se supone que xenera máis. Polo tanto,
Ata aí chegamos, pero volvemos ao mismo. Obviamente, nos abstivemos e así o manifestamos no pleno anterior porque se ten que pagar un precio polos servicios e en iso consisten as tasas. Pois aí xa estamos entendendonos máis. E ademais porque sabe que manda o xefe. Entón, no, e aseguro que non. Non sei se vostede fai o mismo, pero bueno, cada un actuamos como queremos. A ver, está claro que non. Nos aquí podemos demostrar que moitas veces votamos na legislatura pasada en contra da Xunta. Bueno. Todo o que sexa polos veciños. Sí. E o que é medible non é opinable. Pois o que lle propoñemos, a proposta que facemos polos veciños, aparte, non lle vou decir que faga outra carta, alguén a fará seguramente explicando no, o un experto poquinho é Pedro máis, Sánchez, claro. pero por cuestións de amor, non por cuestións non por cuestións que lle importan aos veciños. Un poquinho máis claro, deberíanse poñer en riba da mesa opcións de reciclaxe, opcións de bonificación a tasa para os veciños, como se fai en outros concellos. Non estamos dicindo nin que non se suba nin que non se cobre, sino que, como se fai en outros concellos, se presenten opcións para que os veciños poidan bonificar a súa tasa contribuindo ao reciclaxe. Eso é o que nos propoñemos. E o propoñen en outros concellos e en outros non. En outros se limitan exclusivamente a subir a tasa e me quedo tan ancha. Non lo simplifique porque non é así. E os simplismos, a ver, están moi ben. Eu entendo, as esquerdas sempre están cos simplismos, pero es que non é así. Todo isto é máis complicado do que vostede cree. É bastante máis complicado. Non me quedo tan ancha, é unha medida, unha tasa que he tido que subir e non me gusta. Non se olvide que eu tamén son vecina e non estou exonerada de pagar os impostos. Por lo tanto, non se confunda. Eso por un lado. E despois me encanta este doble argumentario de os servizos hai que pagarlos, pero por outro lado, lle sube e se queda tan ancha. O volvo a repetir, é unha medida que a mí non me gustou facer. Tiven que facerla es que xa lle digo, o ano pasado os técnicos xa me decían, es unha imprudente, habería que facerlo. Así de claro xo digo, non me vou esconder detrás de ninguén, e yo podes preguntar cando queiras. Cal é o problema? Que eu, como había tanta contestación social, en toda España estou falando, concellos do PSOE, concellos do PP, do BNG, de todos os tintes políticos, porque isto é unha cousa moi lesiva. E a ningún político lle gusta facer iso, evidentemente. Claro, dixe, no, vamos a esperar. E hubo unha pequena moratoria. En 2026 xa nos mandan unha carta a todos os consistorios. Eu descoñezo as contas de Ames, igual teñen aí un remanente descomunal e poden afrontar unha sanción. Eu a vou evitar. Porque o que non é normal é, se non pagas de un lado, o vas a pagar do outro. Eso non pode ser. O sea, aclárese, os servicios hai que pagarlos e, además, nos obligan en contra da liberdade das facendas locais. É unha normativa de obrigado cumplimiento con unha circular que, se queres, mañán che mando un escáner. Non hai ningún problema, truxen aquí e a enseñé. Por lo tanto, o sinto, pero... o que estás dicindo de máis adelante a lo mellor incluir máis bonificacións, non habería ningún problema, pero aquí fomos contra reloxo e os técnicos fixeron moi bo traballo. Alguna cuestión máis? Sí, nada, animo a que estudie o tema das bonificacións, a que animar aos veciños a utilizar os composteiros, a separar residuos e a utilizar o punto limpo. E con eso seguramente se poderá conseguir que se baixe a tasa. Sí, por certo, temos un montón, aproveito a súa argumentario para decirlle tamén que temos, para facer aquí un chamamento a todo o mundo, unos vertedeiros incontrolados cada 2 por 3. Recentemente, bueno, gracias a Dios a que alguén veu a furgoneta da empresa e hemos mandado a policía local para que retire todo eso e unha proposta de sanción, evidentemente. Pero, bueno, temos que apelar ao sentido común. Insisto, o punto limpo é gratuito para todo o mundo, as empresas é outra cuestión, pero para toda a veciñanza, porque moitas veces nos encontramos unha lavadora, a ver, han tido que levarla ao monte en algún lado. Lles dá igual levarlo ao monte que traerla aquí ao punto limpo. Por lo tanto, pido a veciñanza, de verdad, un pouco de responsabilidade para todo o que é público. Simplemente, para fomentar o reciclaxe, estaría moi ben, e xa o pedimos no pleno anterior, no que justificábamos que se cobre polos servicios,
que en todos os puntos de recollida de lixo se faciliten todos os tipos de recolectores de lixo, para que toda a veciñanza... Bueno, sabe vostede que estamos en unha licitación, inmersos en unha licitación, e iso hai que mellorarlo. Estamos totalmente de acordo, xa yo dixen varias veces. En canto salga esta licitación, pois seremos quen de poñer máis puntos. Tampouco podemos poñerlos en toda parte e lugar, pero evidentemente sí aumentar a presenza en puntos, sobre todo, bastante poblados. Respecto a este tema, canto máis reciclemos, menos teremos que pagar de factura a Sogama e, por tanto, seguramente sí, pero sabes que pasa? A Xunta de Galicia asume o 60% da cuota de Sogama, que tamén tuvo que subir as tasas porque unha normativa do Goberno Central. Non vou a entrar a discutir eso, pero isto todo é demostrable, evidentemente. E, evidentemente, temos un problema, porque xa o dixen cando truxen aquí para aprobación esa tasa imposta polo Goberno Central. Te pide a norma, te dice que sea pago por xeración, pero está instalada na indefinición. Non che di ni como hallar o método, que sería moi fácil para todos os concellos e todos faríamos o mesmo, ni tampouco te dota de recursos para poder poñer medidores. Evidentemente, eso suporía unos cuantos millóns de euros. Aquí intentamos hallar un método con empresas especializadas para que se aproximase, pero evidentemente o método non é puro, xa o dixen. O sea, que eso de si reciclamos pagamos menos, me encantaría que fora certo. O reciclaxe ten outras cousas, que lóxicamente a sostenibilidade do planeta e outras moitas virtudes. Pero, bueno, de momento, hasta que teñamos medidores... Bueno, considero que non é só cousa de medidores, é cuestión de facer fincape no tema. Bueno, yo creo que eso é unha utopía, perdona que te diga, As cousas son as que son e nos medios son os que son. O sea, podes insistir o que queiras, que eu seguramente opine como ti. Pero, insisto, a norma, si a coñeces, o sabes perfectamente, está instalada na indefinición, non che di como hallar o método e che di que ten que ser por reciclaxe. Por reciclaxe, perdón, por xeración. Como vamos a medir eso? Como vamos a medir eso en cada casa? Pero non che digo por teo, Eso é en toda España. Descoñezo Madrid, Barcelona, as grandes urbes, como a lo mellor sí que ten esos sistemas. Aquí non nos temos. Volvo a decir o mismo, formando a xente e fomentando a reciclaxe. Bueno, pois en eso estamos, que no contrato de lixo, non sei se estás ti na mesa, tamén van formación, van composteiros, para xente que quera facer compostaxe e demais. E va formación específica. Ben, cambiando de tema, non sei se tivo resposta á petición urxente de reunión do patronato de Bando que nos dixo no anterior pleno. Pois mira, sí, tive que acabar chamando ao Concello de Santiago para decir que se non tería que sacar unha nota de prensa, e ese mismo día convocouse a xuntanza para este 28, no que evidentemente pediremos explicacións, pediremos tamén responsabilidade e, sobre todo, pediremos de inmediato a reincorporación de todos os voluntarios, do voluntariado, porque descoñecemos quen estuvo facendo este traballo hasta ahora, máxime cando había 2 persoas técnicas de baixa. Entonces queremos saber, pero bueno, estas son cuestións que ten que esperar ao día 28, porque agora mesmo non podo respostar máis. Decir que mandei varios correos, están aí para ver, eu mesma, ademais, solicitando esa reunión urxente extraordinaria. Ao principio alegaban, que había 2 persoas de baixa, o cal é respetable, con eso non teño nada que dicir, pero despois xa lles tuve que recordar que con que o solicite o quórum do padroado, teñen a obliga de convocar. A esa non recibí resposta e por eso decidín chamar a quen tiña que chamar, que foi moi efectivo. Alguna cuestión máis? Entendo, sí, entendo que no próximo pleno... Pero xa lle adianto a postura de Teo. Vamos a pedir por que finalmente hubo ese desenlace, porque non se do conta aos membros do padroado. Tamén hai errores, además, nas actas, que non vamos a aprobar hasta que as rectifiquen, lóxicamente, porque se di... un tema que se había votado, sometido a votación e non é certo, por lo tanto, pero vamos a pensar que se debe a un erro.
Solicitaremos, como digo, en incorporación inmediata e a votación alí por los membros do padroado de incorporación de todo o voluntariado. 28 deste mes. O venres, este venres, a 1 da tarde. Ai, perdón, dúas cousas pequeniñas. Nos chegou aí atrás unha solicitude dunha reunión do CLIA pola mañán. Me sorprendeu que se saque aos rapaces dos centros escolares para unha reunión do CLIA pola mañán, cando habitualmente estaban sendo Pero non pola será tarde. polo día do neno, da infancia? Non, é o mesmo non. Vamos a ver, os nenos tamén fan cousas extraescolares, evidentemente. Van a visitar monumentos, van a visitar museos, non vexo problema. Vaiche contestar o concelleiro de área. Boas noites a todos e a todas. Como sempre, agradecerche que teñas algo para aumentar, non sei, a melloría neste concello, pero gracias por vir aquí a falar deso, pero que sepas que falamos con todos os pais para decirlle que estaban dispostos. Viñeron os nenos que tiñan permiso dos pais. Entón, oye, gracias ti por vir a defender a esos pais que deron o permiso. Bueno, en calquera caso foi polo día do neno, está todo arreglado, he falado tamén cos profesores, cos centros, por lo tanto, non hai moito que dicir, cada un na súa familia goberna como lle parece. No, eu entendo que o Día do Neno se podía celebrar pola tarde igual, pero bueno, o deixamos aí. Se os pais están de acordo, me pareceu surrealista a convocatoria pola mañán. Bueno, non nada, sacar aos tranquila. nenos dos centros escolares. Nada, tranquila, todo bien. E a última, despois ten Monse un par de cousas. Solicitei aí atrás tanto obras nas escolas infantís municipais como nos centros escolares. A verdad que me sorprenderon tanto unhas como outras. Nas escolas infantís municipais, bueno, me parecen bastante pobres, que se inclúan cursos de manipuladores de alimentos dentro de obras, limpeza e desinfección dentro de obras e control de plagas dentro de obras. Me parece No, o control de pragas non é dentro de obras, pero é unha cousa fundamental para o desenrolo, por lo tanto é un custe. Agora che contesta, ou queres que teñamos aos nenos con chinches? No, verdad? no, Ah. pero... Bueno, por si acaso. Que non nos escoite no Goberno Central que sacan un decreto rápido. O incluíron, bueno, a mellor é competencia da Xunta e o sacan tamén, pero eso podemos ir mano a mano, non hai problema. Bueno, me sorprenderon por pouca cantidade de obras e de melloras nas escolas. Pero vamos a ver, as melloras e municipais. as obras se irán facendo, sobre todo conforme as pidan. Sabemos que ademais os centros, deberías de saberlo, supoño que o sabes, teñen un diñeiro que asigna a Xunta de Galicia para facer tamén eles pequenas obras. As grandes xa as asumimos nós, como por exemplo, e a Xunta de Galicia fundamentalmente, como por exemplo en Calo, que o patio cubierto non estaba na reforma e fomos quen de meterlo, e non só eso, sino que tamén comprometimos o ascensor, que están co proxecto, está comprometido. Entón, bueno, que non vamos a inventarnos esas obras para que ti digas, non? María, queres decir alguna cuestión? É que primeiro falei das escolas infantís e que pedín os dous tipos de danza. Falabas das infantís. Das escolas infantís. Vale, pois entón, perdón, pero igualmente non vamos a inventar as obras. No, por suposto. Evidentemente que acometer. O que sí que che podo dicir é que na legislatura pasada, cando nos entramos, había unha habitación a de dormir os pequechos que tiñen unos papeles e unas toallas para tapar, ahora teñen estores. E outras moitas cousas que teñen, a parte dese calor que tanto os preocupaba de repente, de 2 anos para cá, porque anteriormente nos preocupou, e que sufrían moito calor os nenos, bueno. Queres decir alguna cousa máis, Cerqueiro? Simplemente que unha persona con dos dedos de frente entende que dentro do mantenimiento non só é pintar unha parede, porque os puntos críticos non estaban mirados en ningún momento. Tivo que chegar esta alcaldesa para ter un pouco máis de cabeciña e mirar mellor como están as escolas infantiles e como funcionan a nivel dese tipo de legionelas e demais, sabe usted? Gracias. Bueno, alguna cuestión máis? Sí. Ahora vas con María. Bueno, vou a respostar que, bueno, que dentro dos 2 dedos de frente que fala o señor Cerqueiro,
as actuacións nas escolas infantís municipais, basicamente, o curso anterior, este xa se limitou a no, xa deben servir, básicamente se centraban en renovación del uniforme de las trabajadoras del centro. Entonces, bueno, entre dedos y dedos de frente, dejémoslo aí en un Non vou impasse. deixar, como usted debería de sospeitar, máis que nada, non vou deixar que as traballadoras destes centros e o traballador, que tamén hai un home traballando, que traballe, pois non sei, con harapos ou que se lle vexan a roupa interna, non? A roupa personal, a roupa, non sei, íntima, non? Si eso mete vostede en obras ou en mantenimiento. Pois mantenimiento, por supuesto. Bueno, en cualquiera caso, é gasto relacionado e, lóxicamente, para, que metías? Cursos de manipulaciones de alimentos o que? Claro, pero es que o grave é que non o tiveran, porque dan de comer a nenos. Perdón, non sei se cambia Bueno, pero es que non sei se sabes que eso é un será. gasto, non é duty free. Nos encantaría, pero desgraciadamente non. Centros escolares tenses tamén solicitamos as obras. Aquí me sorprenderon varias cousas. Que nos meteron obras importantísimas, que non vou a decir que non, que fai a Xunta, ainda que viñan pedidas de hai moitos anos, non forma parte das obras do Concello o cambio da cuberta do CI Postilos, nin a obra de reforma integral do Colexio de Calo, vale? Revisión do ascensor, tacatá, vale? Pero a ver, vostede estaba preocupada por las obras e a mellora nos centros ou estaba preocupada polo que facía a concelleira? Porque claro, se vostede me di es que me meteu a reforma que eu descoñecía, pero lle meteu a reforma, bueno, é unha mellora importantísima para a comunidade educativa, para os nenos. Entón, a vostede que lle preocupa exactamente? Que é o que quería, o que perseguía? O que se solicitou... O que facía a concelleira ou realmente o que lle preocupa son os nenos as melloras? O que se solicitou por escrito ás dúas concellerías, e se fixo tamén o ano pasado, eran as obras municipais cos cartos municipais das partidas que acabamos de ver hai un Vale, rato. pois lle meteron a reforma integral de Igrexa Calo, a cuberta integral dos tilos e a postachos. O resto? No. Siga. Digo, si as meteu por rechear é importante. Despois tamén me chamou a atención que metemos como obras cesión do auditorio para actividades de teatro. Eso o cobramos, eso ten un custe, non o entendo. Non se cobra. María. Bueno, pido disculpas porque, bueno, ante todo, boas tardes, noites a todos e todas. Pido disculpas porque che dei información de máis. Non sei, porque estásme criticando que che puxen as obras que van da Xunta e que puxen outras actividades ou cousas que sufragou o Concello para os centros escolares. Logo, non especificaches o de municipais na túa petición tampouco. Entón, primeiro faz unha petición por escrito, logo ves ao pleno e pidesnos outras cousas que non é o que pon cando pos por escrito. Entón, bueno, lea a túa petición. E pido disculpas por poñer de máis o que me pediches. Porque evidentemente, sí, creo que incluso deixei incluída na listaxe se se fixeron actividades, se se fixeron os xogos que foron a cargo, é verdad que non son obras propiamente de albañilería. Se era o que pedía solo, vai de máis, sinto, poñer información de máis. De máis, porque eu tivemos reunión... Bueno, pero ti tacha. Hai que ser prácticos en esta vida. Empiezas a tachar e xa está. Non é cuestión de tachar, sino de observar. E hai unha cousa que me chamou moito máis a atención, me parece vergonzosa, e así vou a decir, tamén se queredes a tachades, e é que despois de ter reunión cas AMPAs e de que algunhas me din nos din que non hai cartos, que está todo moi axustado e demais, encontro un gasto sorprendente, para min é sorprendente, a mellor para vos é unha risa e nos lo pasamos pipa aquí todos. Se han gastado ustedes en banderas institucionales, importantísimo gasto para os centros escolares de Teo, 600 euros. Non sei, non é un gasto efectivamente terrible, pero entendo que se as AMPAs piden e non se lles facilita... Vaiche respostar se as AMPas piden e non se lles facilita, concelleira, non sei. As AMPas se le va a subir a asignación. Punto número 1. Ahora che contestará María. De todas formas, recordarte, ahora che contestará ela ben detallado que é iso, pero recordarche que é unha obriga nos edificios institucionais. Sí, xa, pero isto é un pouco a imaxe e semexanza do goberno central. Bueno, cando me apetece tal, cando non, para cá. María, contesta, por favor.
As bandeiras foron pedidas polos centros escolares. E creo que nas reunións que fixen coas AMPAs estou intentando cumplir todo o que piden. De feito, a subida na partida para as subvencións vai tamén despois dunha reunión con todas as AMPAs. E temos pendente poñer agora, a comezos de ano, outra reunión con todas para poder falar precisamente destes temas. Logo, sorprende que todo isto o veñas pedindo agora, cando a anterior concelleira, que quedou a metade de legislatura compartindo contigo a concellería, e eu estando na oposición creo que non estaba tan fiscalizada. Sinto que che moleste que traballemos. Alguna cuestión máis? A última, xa que estamos falando de traballar, levamos 2 anos e medio sin Consello Escolar Municipal. Non traballamos tanto. Bueno, eso non é xusto que o digas, e non é xusto que o digas porque ti sabes, ademais, estás sinalando outra vez aos funcionarios cousas que non debes de facer, porque hai unos nombramentos, creo que xa cho explicou a concelleira, que non nos corresponden a nós. María, volve a explicar, por favor. Nada, sobre eso, bueno, volverei e poñereime en firme e quizás sí que entonces temos que ter unha reunión e veremos como se procede a iso. Ainda así, a última vez que se fixo uso foi no 2021. Tampouco creo que yo reclamaches aos seguintes despois túa. Pero e vas a ir? Vas a ir? Ah, porque despois empezarás, non, es que me poñen pola mañá, claro, e os profesores ten que... Pois aquí xa van unos cuantos plenos, e non só iso. Hombre, o pleno que o PSOE pideu, ademais, que non se facía, dende facía, ni se sabe, que eu ni nos recordaba. Non se acordaba ni siquiera a secretaria. O forzarches ese pleno e non viñéchedes. Eu volvo a dar as gracias, pero igualmente tamén nos comunicaron que non ibas ao Consello. De feito, aquí che dixemos, oye, mira, si non podes ir, porque é unha convocatoria oficial, e tes dereito a ir, tes dereito. O marca a normativa, non o di a empresa ni a alcaldesa. Contesta, María, si quieres. Non dubido de que poida ser importante o Consello Escolar Municipal. Creo que logo en todas as vías a comunicación que se ten dentro dese Consello o intento facer, igualmente, aínda que non estea formado. Aínda así, creo que dentro do meu traballo aquí, que é a xestión dos recursos e intentar chegar a todos, neste caso, pois dentro da área de educación, aos centros educativos e ás familias, se está facendo. Cando cheguei tiña 0 euros na miña partida e aínda así, máis atrás vos remontades a veces vos. Pero bueno, con isto quero decir que cando cheguei había moitas outras deficiencias, como persianas rotas, que 17 persianas nun único centro son moitas persianas. Tuven que volver a recolocar todos os extintores. Houbo que repoñer radiadores que se pechaban por non arreglalos, portas de baño que se pechaban por non arreglar o baño. Creo que esos son servicios básicos dentro dun centro escolar para que usen os nenos e nenas e que son importantes. E todos eles se atallaron. Entón, quizás estou dando unha prioridade a que vostede non lle daría, vostede daría ya ao Consello Escolar Municipal. Bueno, así estaban outras cousas sin facer. Alguna cuestión máis? Monse? Vamos ver se temos un momento tranquilo, por Dios, boas noites a todo isto. Bueno, non teño intención de atacar a nadie, gracias a Dios, non o necesito. A ver, venga, vamos allá. Mira, como supoño que sabredes, nos estuvemos esta semana co diputado provincial de Deportes facendo unhas, bueno, pues visitando os clubs deportivos. Entonces, bueno, pues xa vos lo informo eu. Fixemos unha visita a ese recalo e fixemos unha visita a Recesende. Entonces, bueno, pois ele estuvo comprobando efectivamente o estado do campo, que é lamentable, bueno, eso todo, que, bueno, xa escoitei dos 200.000 euros, que me alegro un montón, pero, bueno, eles din se hai unha posibilidade de que tapedes esas grandes fochancas de 2 metros por 2 metros de fondo, na rampa que baixa por del lado da SR. Na SR, e a Diputación que ten tanto diñeiro non nos quere mandar nada? Pois igual non, non sei. Xa que outra vez aquí que faga algo. Pois igual sí, pero en un... Bueno, vale, vamos entonces a isto, venga, va.
Entonces, vamos, con un pouquiño de zahorra e tal. Despois, outra cousa, esa finca que eles nos comentaron que era municipal, donde había un pequeno parque na parte de atrás de SR, sí, donde se aparcan os coches. No, tal. Entonces, hai un trozo municipal. Claro, bueno, é só un pequeno trozo, non é titularidade nosa. É do trozo de abaixo, no trozo que é máis, vamos a chamar inundable. Non inundable, pero bueno, que cada vez que chove tal, que pasa? Os coches métense ali, e os coches cada domingo que chove, é dicir, terminados os partidos de fútbol, hai que empuxar ou algún incluso ten que quedar para... Sí, eu tamén quedei ali. Claro, pois eu tamén. Eu tamén o domingo... Efectivamente, pois eu tamén o domingo pasado. Hai que evitar meterse aí. Bueno, pois... Eles comentaban si non podría ser, supoño que vos lo comentaron a vos tamén, si non podría ser de botar un pouco de zahorra e pisar... Pero que non comentou? O diputado de... No, o diputado non comenta nada. O diputado ven a escoitar, non comenta nada. Coméntano a xente dali. Os papás din si, por favor, se pode botar un pouco de zahorra, un pouco de algo e pisar para que os coches non queden enterrados. No que é público, sí. No que pertenece ao municipal. No que é privado non podemos. No privado non importa porque é a rampa que baixa para baixo, entonces eso é pedra, aí nunca No, pero queda. creo que hai algo máis. Bueno, hai que mirarlo en detalle. Eso e esas grandes fochancos de 2 metros por 2 metros impresionantes. Es que, claro, ti estás dicindo fochancas. Na rampa que baixamos. Dentro do terreo. Non estás falando. O terreno está do poste da luz para atrás. O lado, a izquierda, non? Sí. Bueno, pois é un terreno, sí. O que pasa é que non sei, sinceramente, se é público ou privado. Bueno, eu eso tampouco... No, hai que mirarlo ben en detalle, porque se digo, hai unha parte que é pública e outra privada. De todas formas, a parte que é pública, vamos a mirar, acabamos de arranxar un aparcadeiro tamén público que estaba aí en Cacheiras feito unha porquería, que levaba así moitos anos, e acabamos de arranxarlo. Faríamos unha cousa parecida. Pero temos que delimitar ben o que é público e o que é privado, vale? Perfecto, sí. Mira, e despois na visita que tuvemos a Recesende, pois, bueno, eles consideranse, pois, non sei como chamarlle, se o irmán feo de todos os campos de fútbol ou os discriminados de Teo, porque de bueno, todas... Bueno, pero sabes que pasa? Que eso o din todos. Sí, entre eles non sei que lles pasa, que sí, bueno, porque fixeche de estar non sei onde, a ver, non podemos entrar en iso. Non vamos a entrar en eso, siempre, todos sabemos o que persiguen todos un campo artificial, eso persiguen todos, sabémolo, pero bueno, quero dicir que eles piden unhas pequeniñas cousas das cuales non se lles fai caso. Por exemplo, que se lle retiren as cedras daquel poste que está detrás da portería do fondo, que desde o Concello, escoite, eu conto o que me contaron, que desde o Concello lle mandaron pedir un presupuesto, mandaronlle un presupuesto, e entonces desde o Concello dixeronlle ese presupuesto é moi caro, que o fagan os operarios do Concello. É dicir, pasaron 3 meses e as cedras, pois está claro que co Concello foi. Pero con nós? Claro, lógicamente, isto foi esta temporada, estamos falando desta temporada. É dicir, cando se xoga, é dicir, bueno, xa que estamos tan divertidos, isto xa son a coña, quero dicir, as cedras atraen unha gran cantidad de velutinas cando están en flor. Entonces, os porteiros que lle toca estar daquel lado, é dicir, teñen auténtico pánico, porque as cedras chegan arriba de todo, é dicir, con unha gran cantidad. Eu sei que ti sabes de que che falo. Bueno, vaite contestar. Boas noites. A verdade é que esa cedra está seca, a que está detrás mesmo da portería. Eso digo xo porque se cortou por abaixo, que hai que desmontar todo o cierre para poderla sacar do poste que está ali. Esa hedra. Está seca, non florece. Pero eso, en ese aspecto non creo que os porteiros teñan peligro ningún. Pero bueno, pode ser. Ali velutinas non as vin porque estuven ali. E secouse que se cortou por abaixo. Se estuvestes ali, podestes ver que estaba seca. Non sei se... Digo xo porque eu sei, ainda estuve en Ontalía, ademais, por outro tema. E depois o terreno de xogo, que é un terreno de terra, si estuvestes por aí en calquer parte da calquer zona, creo que están nas millores condicións posibles. Sendo un campo de terra, vamos a especificar. Vale? Si é certo que eles piden si poden ter un campo de herba artificial, eu tamén pido ter unha piscina climatizada, pero eso acabo de dicilo, eles aspiran a ter un campo artificial, que eu xa sei que eso non é fácil, aspiran a eso. Si é certo que non é por discriminar a ningún club, pois dependendo un pouco da actividade que teñen, é dicir, non teñen fútbol base,
Eu creo que hai que priorizar, pois, o mellor, ter campos para nenos de fútbol base, que o mellor telo solo para modestos. Eu non quero dicir que no futuro se pode ter, podese ter, pero quero dicir, eu creo que hai que priorizar outras cousas. Hai clubs que teñen 600 fichas, hai clubs que teñen 400 fichas, eles teñen un equipo de veteranos e un equipo de modestos. Vale? E todo o que piden dentro de iluminación, botarlle area ao campo, todas esas cousas, se lle fixo. O da edra ese que ti me dis está seca. Ora que hai que retirar a parte que está seca, tamén é verdade. Bueno, da iluminación, é dicir, eles din que non está solucionado. Iso é o que nos comentaron a nós este lunes. A ver, mira, o día en que se foron a poñer máis focos foi un adestramento, vale? Creo que teñen ahora mismo, así por encima, 16 a 18 focos no campo. Non te vou dicir canta xente estaba entrenando. A iluminación era correcta, non é unha iluminación de primeiro nivel, pero para poder adestrar, podes adestrar perfectamente. Sí, claro que si queren unhas torretas e queren todo eso, estamos ao final no mismo, sabes? Pero iluminación teñen. Ende lle cambiei 2 focos, un nese da Edra, e nese cambiou tamén fai 15 días. E se hai outro que puxamos encima da cantina que nos pediron, e bueno, din que non dá o suficiente luz, e se poderemos cambiar, pois vamos a cambiar. Si, é dicir, eu digo xo que me contan, é dicir, unha fenda que teñen debaixo dos vestuarios, eses muros que teñen hacia a parte de atrás, na parte de abaixo onde poñen os petos a secar, estas cousas, sabes, debaixo do vestuario. Sí? É dicir, unha pared ten unha rajadura de arriba abaixo que se ve o día dun lado ou outro. Bueno, non sei se é mesmo onde están as gradas, me dis, pola parte de atrás, bueno, hai unha grieta, non que se ve o día dun lado ou outro, non, hai unha grieta pequena, pero eso son das cimentacións que pasa en moitas instalacións. Bueno, eu traslado xo que eles me din. Precisamente, a ver, son cousiñas pequenas, pero ti tamén diso de o campo, tal, e a mellor eles, con isto non estou dicindo que sea fácil poñer un campo de erva artificial, evidentemente, en moitos casos, o que ti queiras, eu non estou dicindo iso. O que si estou dicindo é, non podemos decir tampouco que como teñen menos fichas, a mellor tamén teñen menos fútbol base. No, pero o que sí que se vou decir eu é que non podo chear teo de campos de erva artificial. Mira unha cousa, sobre todo, ahora che respostará o concelleiro, pero sobre todo, o que ten en conta o que che está dicendo, actividade. Nós temos que basarnos en eso. Vale? Sigue, Gelucho. Outra puntualización máis. Eles teñen 2 días a semana para ir a adestrar a cacheiras e calo, a maiores, en campo de erva artificial. Vale? O ano pasado, este ano non, pero o ano pasado tiñan lunes e mércoles, e os lunes non utilizaban porque non dicían que non era o día que les querían ir, e hai que respetalo. Pero tiñano, igual que teñen o Praíña, aparte de ter as instalacións que teñen, pois tamén buscamos espacio para que poden entrenar tamén moitas veces ali, tanto o fútbol base como o primeiro equipo. Vale? Entonces tamén utilizan dentro do que poden outras... E eles queren ter ese campo os domingos por beneficio deles. Non che vou dicir máis nada, pero sí que é así, porque eles mo din. Eu digo, lle tendes opción de ir poder xogar a un campo de erva artificial, a cacheiras e a calo, os domingos pola tarde, non? Compaginando, pois en vez de xogar ás 4, xogarían ás 6, ou un club xoga ás 6 e outro ás 4, eles eso non queren xogar nese campo, que ten esas condicións, sabes? A ver, cada un tira para a súa parroquia, lógicamente, se se abandona o campo, sabemos o que pasa. Bueno, pero unha cousa é que eles se consideren como o resto de clubs que hai aquí, que non nos atendemos, bueno, xa non te conto os que nos contaban cando chegamos aquí, porque claro, eso, en fin, non vamos a retrotraernos a eso, pero evidentemente ese campo non está desatendido, Ti date conta do que acabas de decir aquí, que si unos yerbajos que xa che están contestando que están cortados e que están secos, que si focos, xa che están dicindo os focos que hai, e, hombre, non podemos poñer isto como si fuera balaídos, vale? Creo que eles non pretenden eso tampouco. Bueno, no, pero decir que está abandonado, eso sí que non. Non dixen abandonado, para nada, en ningún momento. Non, dixen que se sinten discriminados. Non dixeche, si se abandonan as cousas, como se estuviéramos abandonando. Cousa que non é certa. Estás me dicindo que lle ofrecen ir xogar a outros campos, eu se son da miña parroquia, quero xogar na miña parroquia, mentres teño un campo decente para xogar. Pero eso ninguén o discute, e que lle estamos atendendo, está claro que tamén. É que unha cousa non ten que ver coa outra, eu entendo. Eles solamente están reclamando que alguén faga
algo, uns detalles. No, pero alguén xa fixo e moito. Por exemplo, pareceme estupendo, pero... Temos feito recheos, canto se queixaron dos recheos do campo? Que non nos atendían, que ninguén viña por aquí, bueno... Que sí, a ver... No, do que nos piden, que quer dicir, é que é verdade, porque eu se xera, pois non, é dicir, do que nos piden, do que me piden, pois é dicir, botarlle area todos os anos. Dentro, a ver, veñen técnicos, e dino, dentro do que eles consideran, e eu tamén considero, porque tamén xoguei en campos de terra, que botarlle moitísima máis capa de area non é productivo para o fútbol. É dicir, ese campo, sendo de terra, está nas mellores condicións dos que podes encontrar en calquer lado. Porque te digo porque eu sei que é de terra, sí, eso sí que non che podo dicir que che podo cambiar, pero que está en boas condicións, está en boas condicións. A iluminación está correcta para poder entrenar. E por iso te digo, e depois outros días van a Cacheiras porque eles o pediron para ir a entrenar a campo de herba artificial. E algún día, se están moi embarrados, están moi malas condicións, teñen a posibilidad de ir xogar, repito, a Cacheiras ou a Calo. Si eles o ven necesario, eles din que non, que prefieren telo ali por cuestións que non teño que explicar aquí. A ver, que eu tamén non podo entender, que queras xugar na túa parroquia, eso é indiscutible, eso calquera pode entender. Ahora, claro, son as condiciones que hai, atendendo como as atendemos, Alguna cuestión máis, Monse? Mira, a última cousiña, voume ir ao centro médico os cubículos de Cacheiras que están postos no aparcamento. Sí, os que están postos desde 2022, que estamos esperando que se arranxe Pontevea, sí, dime. Vale, bueno, eu xa non vou tanto aí. Mira, esa rampa é terrorífica, quero dicir. Sí, aquí xa chamou a mesma persoa que falou contigo. Pois non falou ninguén. Mira, vouche dicir eu que falou comigo. Falei eu mesma, porque hoxe pola mañán pegueime un piñazo na rampa. Non, pegueime un piñazo eu na rampa. Jopeca rampa. É dicir, o meu centro médico é o da dentro. Pero hoxe pola mañán fun a pincharme fora. E jope, é que esa rampa, é dicir, como se pode ter unha rampa con uns buratos así onde se mete o bastón da xente? Nos, evidentemente, non nos queremos, enténdase ben o que quero decir, nos o que queremos é restablecer o servizo o antes posible, para eso sacamos a licitación do dispensario de Pontevea ata que veña o ambulatorio grande, evidentemente. Por lo tanto, eso é unha cuestión que vai por contrato que non vai a pasar de 6 meses. Porque é así, os plegos están aí para ver cando que irades, os podedes pedir e o que non vamos a facer é unha obra agora mesmo. Pero Lucía, non vou por aí, simplemente vou ao punto de intentar, é dicir, así como existen eses tablóns con uns buratos onde se mete todo de todo o mundo, unha barandilla que son uns chismes de andame, o jope, que se jorobou incluso a esa protección que ten na esquina, que hai uns aros así enormes co que te podes pegar un piñazo, jolín, é que eu creo que non estou falando ni do centro médico ni dos problemas que temos moitos. Pero eu que che quero estou pedindo que alguén poña os tablóns. Somos conscientes e queremos arranxarlo o antes posible. Meter dinero nunha cousa que queremos que se vaya o antes posible, sobre todo polo aluguer que estamos asumindo, que, por certo, renegociamos cando chegamos e baixamos o aluguer, eso tamén o fixemos, que foi unha boa... Tanto que decís que non somos bons xestores, eu creo que sí. Miraremos eso que me dís da rampa outra vez, pero, claro, é cuestión de nada, de moi pouco tempo. A rampa, por favor, unhas proteccións almohadilladas a eses dichosos andamios, porque son terroríficos. Quero dicir, vamos, que son para tal... Porque podo dicircho por experiencia, polo piñazo que me peguei eu hoxe pola mañán. E non quero imaginarme como é iso un día de xeada fantástico e estupendo. Quer dicir, que pode ser genial, vamos. Todo eso comprendemos. Pois hasta non veño aquí a dicirche... Estamos totalmente de acordo. Ahora che pregunto, había médico cando fuches ao centro de saúde? No de fora, sí. Tiñas cita, vale. Sí, eu tiña cita para pincharme e no de fora sí que había un médico. Pero a toda colación deso, vou a decir, o de María, quero decir... E non é unha crítica, eu entendo exactamente todo o que ti estás contando, porque o escoito, pero quero dicir, se todos os que estamos aquí queremos que Teo crezca, é dicir, para que crezca Teo temos que ter vos servicios, e a todo isto vou o Centro Médico da Estrada é o 7º ano que recibe un premio, é o mellor centro de toda España de atención primaria, o 7º ano. Si eles o consiguen, porque nós non. No Milladoiro hai un centro médico ideal. Porque levamos aquí 2 anos e medio,
porque agora mesmo vai a vir ese proxecto grande e non pretenderás que nos centros que temos hasta de agora consigamos ningún premio. Evidentemente. Pero a mí me parece moi ben todo premios. eso dos premios. A mí con tal de que se dé o servizo, que neso coincido totalmente con María, correctamente, os premios están moi ben e encantados do que se en algún momento somos susceptibles non lo concedan, pero a mí eso non é o que me preocupa. A mí o que me preocupa é outra cousa. Isto ten máis recámara. Claro, e a mí tamén me preocupa iso, que nos atendan e todo. Eu que che estou dicindo con todo isto é, se todos queremos que se asente a población en Teo, porque, bueno, porque somos quen somos, estamos ao lado de Santiago, eu creo que somos un ayuntamento con identidade. O que non pode ser é que a mitad de Calo e máis de outras zonas que non son Calo están no centro médico de Milladoiro porque ali teñen médico. A outra mitad, incluso xente de Cacheiras, estáse marchando ao centro médico da Estrada. Bueno, pero eso, vouche dicir unha cousa, Monse, perdoa, pero eso non afecta a fixeza da poboación, o centro médico. A xente vai e ven. É como se me dis, no, es que eu prefiro comprar a carne en Alcampo e prefiro tal. Que os centros, concretamente este de Cacheiras, ten un problema. Acaba de comentarlo a compañeira e acabamos de explicarle e, sobre todo, acabo de dicir e verbalizar que a mí tampouco me gusta a casuística ni a situación. Pero non me digas, home, por favor, que ir a un médico ou a outro vai a definir onde vives. Hai outros eixes onde traballar, moitos, que levamos 16 anos, como o polígono, como o centro de día, como mellorar o ambulatorio. Bueno, si ti entendo que non... Lucía, porque eu quero vivir nun sitio, supoño que como todos os veciños que veñen a vivir aquí, sempre se falou de toda a vida de que eu levo vivindo en Teo, se falaba de que a xente dos Tilos estaba vivindo nos Tilos, pero que non estaba empadronada nos Tilos. Entón, o que non podemos permitir nadie, nin ti, nin nadie, nin ningún goberno que veña é que a xente veña a vivir aquí e este empadronado nos seus sitios porque ten uns bons servicios. Pero eu creo que estás equivocada. Non estou equivocada. Estar empadronado non ten nada que ver, ti tes libre elección de médico. De feito, eu non teño oco nos Tilos e levo moitos anos en Santiago e estou empadronada en Teo. Non é correcto a información que manexas. A xente, pois eu vin a vivir a Teo e uso os servicios de Teo. Outra cousa é moi distinta os centros escolares, que moita xente, por ir a outros colexios concertados e demais, empadróase en, bueno, vivendas de familiares ou demais. Estás confundindo para elexir médico, eu si quero poño mañana un médico en Muxía, por decir algo, e ti tamén. Pois xa sabes. Non, e volvo a dicir, nin ti tes a culpa, nin nadie ten a culpa, non sei quen a ten, pero que é moi importante, é dicir, eu creo que decir que non teñamos aquí médico non é unha cousa para fijar población, a mí pareceme que... No, o que te estou sacando do erro no que estás instalada, porque ti para ter o médico non tens que estar empadroado ni en Santiago, ni en Ames, ni en ningún lado, é o único que te estou a dicir. Que te estás confundindo cos colexios. Que te estás confundindo cos colexios. Tío, que eres eu tamén. Pero te acabo de decir, te acabo de poñer un exemplo e te conto os que queras. Eu entendo que non tes por que saberlo e a lo mellor te confundes co tema dos colexios. Pero é así, mañana vaite e empadrónate, cámbiate de médico. Quero decir, para facer a proba, non por outra cousa. Eu quero que a xente este aquí ben atendida. Aí sí que coincidimos. Pero claro, ti mismo te estás dando de conta da problemática que temos a nivel nacional. Alguna cuestión máis? Bueno, pois moitas gracias. Moitas gracias a todos e damos por